Somos Dani Cabo e Bieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estades? Bieito Baliño. Hola Dani Cabo, que tal? Como estamos? Un día máis aquí, moi ben, a verdade. Hoxe estou radiante porque temos unha entrevista moi especial, moi esperada. Sí, ten pinta que vai ser moi longa, porque temos un invitado con unha trayectoria totalmente espectacular. Sí, unha auténtica institución do fútbol galego e do deporte galego, porque carreras... Todo o mundo vai a coñecer. Sí. Hoxe temos con nós nin máis nin menos que a Juanito, amigo, Juan Luis Amigo Ferreiro. Que tal, Juan? Boas, pois aquí estamos a ver hasta onde podemos chegar, porque son moitas temporadas, non? Podemos pasar horas aquí, eh? Sí, é que incluso antes lle preguntamos fora de cámara cantas temporadas eran e nin el lembraba cantas temporadas xogou, non? Porque son tantas, claro. Pois non sei, eu creo que son de terceira división para arriba, falaba que cerca das 25, pero contando as que xoguei en Sigüeiro e demais equipos, pois non sei, 30 moitas, non sei. Toda unha vida, porque nós temos apuntado que só de senior máis de 30 tempadas. Xa non nos paramos a contar. Aí te falta que ti uns cuantos anos para chegar aos 30, Cabo? Un par de niños, engano, Bueno, porque aparento moi novo, pero... Nada, non sempre empezamos polos inicios, imos ir bastante tempo atrás e queremos saber, Juan, como empezaches ti a xogar a pelota, basicamente. Bueno, pois temos que remontarnos a 80 e pico, non? Naciches que? No 69. 69, Juan. Sí, bueno, era unha época na que o fútbol base prácticamente non existía, sobre todo nas aldeas, e, bueno, en Sigüeiro tiña o primeiro equipo, había anos que, dependendo dos chavales que había na zona, pois facían equipo de juveniles ou non. Entonces, cando eu tiña 12, 13, 14 anos, creo que non había equipo de juveniles, eu iba con meu pai a ver os partidos do Sigüeiro. O ano que cumplín eu 15, outros chavales do pueblo cumplimos 15, pois decidiron facer un equipo de juveniles e aí empecé, pois no ano 85. Pero xogabas na calle, claro, sí. imagino, antes. Sí, a ver, xogábamos ali na carretera porque era o sitio máis llano. Un par de pedras. E listo, pero así a nivel de equipo de federado, pois con 15 anos empecé. E como era isto? O sea, que recordos tes dos teus primeiros partidos como, bueno, pues como futbolista no Sigüeiro? Como era ese club? A ver, eu ese fútbol? cando repaso a toda a trayectoria, pois dos anos que máis me acordo das experiencias así máis bonitas para min son os anos do Sigüeiro e Compostela, os primeiros. Porque xogas cos teus amigos, bueno, era distinto ao fútbol profesional, non? Entonces, eses anos sí que recordo un cariño. En Sigüeiro, pues bueno, íbamos a entrenar ali ao Campo Bello a 4 ventos, íbamos andando a entrenar ou en bicicleta, duchabaste ao mellor en verano, baixabas despois de entrenar e ibas ao río a bañarte, bueno, era sí. Era outra forma de vivir o fútbol, bueno, pois xogabas cos teus amigos, recordo que o primeiro ano que xogábamos pois ali o Bar Hermanos Mirás en Sigüeiro invitábamos a pulpo calamares cada vez que ganábamos. Ese ano, pois, me parece que foron 20 xornadas, ganamos 19, pois, bueno... Ia decir, menuda desfeita para... Facíase equipo tamén, así. Bueno, nestes primeiros anos no Sigüeiro destacabas xa, notabas que eras mellor que o resto, que podías, bueno, pues chegar a donde ao final chegaches ou simplemente xogabas A ver, eu as aspiracións que tiñan naquele entonces pois era xogar no primeiro equipo de Sigüeiro. Mira porque para min eran os meus ídolos. Eu iba a ver o Sigüeiro e, bueno, pois cando despois xogaba na casa con 10 ou 11 anos salía, facía partidillos entre o Madrid e o Sigüeiro, ganaba o Sigüeiro. Para min, pois, non sei, os referentes eran pois a xente que xogaba no Sigüeiro. Sempre en banda dereita había un chaval que se chamaba Suso Maroño que... Suso Maroño? Sí, xogaba moi ben bueno, a min era a forma de xogar como estaba, era un tipo de xogador Jesús Navas así moi... Como a ti, non? Sí, entonces, sí, a bueno, verdad que, claro, sí. Eses foron os meus primeiros ídolos, a xente que xogaba no Sigüeiro. Entonces a aspiración miña era eso, pois chegar ao primeiro equipo. O primeiro ano de juveniles quedamos campeóns, non ascendemos, pero bueno, metí un montón de goles. O segundo ano xa empecé a xogar no primeiro equipo e iba ca selección de Santiago e a raíz de aí, pois bueno, xente que xogaba no Compos, que era da miña edad, Guerra, Casal, David, bueno, pois entonces empezaron a falar co Compos sobre todo Guerra foi o que máis insistiu para que fichara eu polo Compos e o terceiro ano de
de juveniles xa fun para o Compos. E xa xogabas por banda, xogabas nestes primeiros anos, xogabas Nestes dianteiro. primeiros anos xogábase con tres arriba, digamos, extremos e dianteiro, e si xogaba pola dereita. Despois, anos máis tarde, cando se xogaba 4-4-2, pois era o segundo punta aí, que estaba a caída do punta que era referente. Bueno, fomos adaptando a... Sí. E co Sigüeiro, que porque eras juvenil, debutas co primeiro equipo, non sei que recordos tes, se hai algunha anécdota, ou seguro que chegaches, había un lateral destes veteranos que dixo, este chaval... Sí, se meteu un viaxe no primeiro. A ver, fai moitos anos, pero sí, o día que debutei sí que me acordo, porque foi en Muros, non sei canto faltaba para acabar, pero eu entrei, además, creo que estaba chovendo, así un día, bueno, houve unha acción ali dun xogador deles que fixo unha entrada, e o árbitro fixo a mágoa de sacar a tarjeta e dixolle, como me saques a tarjeta, métoche... O árbitro sacou a tarjeta e o tipo pues, cumpliu a palabra. Entonces, bueno, armou ali un lío, marchamos todos para o vestuario, o árbitro encerrado no vestuario, tirándolle ali troncos de leña contra a porta, bueno, era outro fútbol dos 80. O que máis nos gusta. Sí, eu non sei. Non imos defender evidentemente unha agresión. Era outro fútbol, pero eu que sei, eu estaba ali con 16 anos tería. Sei que na banda había un primo meu que estaba ali con paraguas, eu cando foi todo lío metíme ali debaixo do paraguas, e depois xa non me acordo se xogamos o resto do partido, non? Non sei. Vaya debut, non pensaches en deixar o fútbol? No, a ver, xa estaba acostumbrado porque estaba vendo o Sigüeiro moitas veces, cada 15 días sin Sigüeiro, pues, o coche do árbitro a veces aparecía con rodas pinchadas ou sí, pero eran peligrosos tempos, sí. Ser árbitro nesa época. A Guardia Civil tiña que ir ao campo moitas veces por entonces, pues bueno, a ver, non é normal, pero era habitual. Sí. Podes dicir que ahora a xente ten máis cabeza, máis temple, no fútbol, ou máis temple, sí. Sí, non se dan tantas situacións dese tipo, pero bueno, de todo se aprende, ¿no? Entón, chegas ao Compos procedente do Sigüeiro para fichar polos juveniles, e que estás 2 tempadas nese equipo juvenil en Liga Nacional, pode ser? No, era a Liga Galega, unha temporada só o último ano de... Claro, porque é o último ano de xuvenil. Sí. Ti xa xogaras, creo, bueno, non sei se chegaches a xogar, pero o Sigüeiro estaba na Liga do Compostela Atlético, do Compostela B. Miramos nós por aí. Non sei, o mellor tamén se xa che botaron o ollo tamén. Pode ser en algún enfrentamento desos. E temos aquí, porque por exemplo, claro, ti empezaches a carreira no Sigüeiro e non acabaches no Sigüeiro, pero bueno, prácticamente un pouco, sí, nos teus últimos anos tomás estuveches ali. Había moita diferencia de nivel futbolístico, sobre todo no Sigüeiro que empezaches e no Sigüeiro que acabaches? A ver, é un fútbol moi diferente, claro, moi diferente. De cando empecé eu no Sigüeiro, incluso no Compos, pois bueno, era un fútbol que salir xogando balón de atrás, pois non entraba nos planes dos equipos. Balón a banda, Juanito. Claro, incluso o saque de portería moitas veces non facía porteiro porque non tiña un bo golpeo, eran os centrais os que sacaban. Os porteiros que paraban. Eu tive compañeros que sacaban de portería ca uña. O sea, é impensable que vaya un central a sacar e pegar de punteira porque... No, claro, aparte das categorías que estamos falando. Claro, entonces, nese sentido o fútbol cambiou moito. Nalgúnas cousas igual cambiou a peor, pero bueno, a nivel técnico e táctico mellorou moitísimo. Ti que crees que é máis fácil chegar agora ou chegar antes? Mellor, pois, por eso, por exemplo, sei, un Sigüeiro, un Compos, un Racing de Ferrol, un equipo no que estuveches. Home, agora hai moita máis competencia, hai moitas máis fichas, moito máis nivel. Eu creo que é máis fácil xogar ao fútbol hoxe en día que naquela. Naquela ibas a recibir un balón de espaldas e toca e salta porque hoxe en día ves os xogadores que reciben, pisan, bueno, o árbitro xa non permite as cousas que se permitía antes os defensas. Antes os defensas tiñan carta... Se viose moitas animaladas. Dillo Ballesteros, veume Ballesteros, non sei por qué. No, calquera. Sí, a ver, con tal que o balón saliera en dirección onde metían eles o pé, valía. Hai algún que recordes ti que dixas, joder, contra este defensa así que me deu, así que me costou? Así algún que te acordes ti que era chungo? Hai moitos, non sei, pero... A ver, eu entendo o fútbol que hai balón por medio, entradas, pois bueno, sempre as houbo, pero... Acordo unha vez xogando co Racing de Ferrol contra o Mensajero, había un xogador ali máis alá Mensajero na Palma, que era un campo complicado, que,
toda a primeira parte dándome patadas, pero sin sentido. E chego ao descanso, e desde onde estábamos hasta o vestuario, que era ali detrás dunha portería, Patadiñas. apuñetados, apellidos, non sei que. Eu dicía, pero vamos a ver isto que... falando con algún compañeiro dele, dicía, non, Está loco. é así sempre. Digo, joder, pero isto non é normal. Pero eran cousas que... Habría que buscar a ver quen era ese defensor. E que será dele? O mellor está na cadea. Pero en segunda, non? Segunda vez. Segunda vez. Segunda vez. E bueno, Juan, como foi entón a chegada ao Compos? Temos por aquí, chegas na tempada que Caneda se fai cargo do Compos. Non sei se te fichou el, directamente. Dixo Bueno, este chaval... como te dicía antes, pois de estar xogando na selección de Santiago, pois por aí empezaron os contactos para ir aos juveniles, pero o directivo que foi a Sigüeiro a negociar, estuvemos ali no bar de noche ali en Sigüeiro, onde nos reuníamos sempre, pois co presidente, Lino, estaba Caneda, me seu, non? Entonces, pois bueno. Estaba Caneda tamén, sí. Foi Caneda o que negociou. Que che dixo? Que che dixo? Nada, que querían que fuera para ali, que habían posibilidades de que podía formar parte deses juveniles, incluso despois máis adiante formar parte do equipo de terceira, e bueno, o presidente non era el, pero ano seguinte me parece que xa... Claro, porque pasa rápido, con 19 anos empezas a formar parte dun Compostela en terceira división e destacas moito, Juan. Non sei, eres titularísimo, máis de 3.000 minutos, 6 goles... Como recordas aquela terceira división? Como os teus inicios co Compos? Que tal? Pois, a ver, acabamos a temporada de xuvenís, me parece que non fomos convocados ningún todo o ano co primeiro equipo, porque daquela, pois, bueno, Costaba, a non? xente veterana tiña moito poder e a xente nova era... Bueno, Xa. eu vivín as dúas etapas. Antes, que os xóvenes non subían moito, cando eu era xoven, e depois, cando empecé a ser veterano, estaba de moda poñer os xóvenes. Bueno, fastidiaronme sempre. Pero naquela época, pois, acabou a temporada, me parece que fixemos a pretemporada co primeiro equipo 6 ou 7 xogadores daqueles xuvenís. Sí. Me parece que quedáramos 4 no primeiro equipo. Pero con tanta importancia, porque que eres titular prácticamente sempre. Foi tremendo, Máis de 3.000 minutos temos aquí. Sí, a ver, a verdade que lle teño que agradecer moito a Antonio do Ponte Castromán, a Pechas, que foi o que confiou en min desde un primeiro momento, e creo que soy titular prácticamente todos os partidos, e que me dou moita confianza. Eu non sei que recordos tes de como era aquela terceira, que imaginamos que sería durísima. Quedades terceiros, por certo, nunha liga na que arrasa o mítico Xuventude Cambados, aquel de Sito Miñanco. Como recordas xogar contra eles? Notamos Sí. a mando presi aí no Cambados. Acórdome xogar no campo de Cambados, que era de terra, e acórdome que, bueno, que xa se sabía que o Cambados iba a estar arriba por os fichaxes que fixera, e o que falaban de o que si lle daban, que si un colle, que si non sei que, os xogadores dali, bueno. Non te chegou oferta a ti, tu Cambados? No, eu estaba no Compos e recordo cando xogamos na casa, eles iban ganando 0-2, me parece, e seguíanos apretando como si lle fora a vida, que hasta o último minuto. E claro, ao final do partido, algún dos meus compañeros preguntou, pero por que apretades tan? Parece ser que tiñan máis prima por cada gol que metían máis. Entonces, claro, Buah, chaval. non lles valía ni... Era boa prima, para estar así. con ganar. Debía ser. Tiñan máis. Non sei, era un equipo que estaba feito para subir, e daquela só subía o campeón, bueno. Claro. Entonces, pois, bueno. E precisamente, o ano seguinte, ti xa con 20 anos, falamos de ascenso, conseguides vos ascender a segunda B. Con Castro Santos, non? Que tal? Como recordas aquel ascenso? A ver, a chegada de Santos foi un cambio para nós, porque empezamos, bueno, a entrenar dunha maneira máis profesional. Eu creo que xa facíamos sesións mañan e tarde en pretemporada, e, bueno, entrenábamos fuerte, sí. A verdad que físicamente eu creo que eses anos que estive con Santos xa me valeron para manterme físicamente ben hasta que me retirei, porque entrenábamos moi fuerte, moi fuerte. E temos apuntado que eres o único rapaz novo dun equipo moi veterano, polo menos o 11 titular e tal, estabas ti, pero despois rodeado de xente con xa máis... Sí, dos que tivéramos nos juvenis me parece que seguíamos dous ou tres, pero sí, o resto do equipo era xa un pouco máis veterano, pero bueno, eu sentíame moi protegido por todos. A verdad que desde o momento que subín de juvenis, que me trataron de maravilla, e a verdad que ese vestuario, pois bueno,
sempre estará no meu corazón porque Claro. é o primeiro vestuario así senior que vivín bueno, E con grandes éxitos. gardo Por moitos enriba. recordos, sí. Claro. Sí, ascendendo a segunda B, que non sei se cando ti chegaches cando fichas polo Compos esperabas que o club tuera ese potencial de que ao final tuvo de ir para arriba, porque ao final foi un pouco estes anos teus foi o preludio do Compos de primeira, todo eso. Sabías ti cando fuches para ali sabías que o Compos podía chegar? No, a ver, eu tiña referencias do Compos porque xogaba Rico, que é de Sigüeiro, bueno, incluso cheguei a facer a pretemporada con el, o que pasa que depois el non seguiu. Tiña referencias eso de ver algún partido do Compos, pero tampouco tiña unha perspectiva como para dicir, a ver, o Compos era un equipo fuerte en terceira, pero tampouco nunca pensábamos que Poder chegar aí a primeira chegou, división, claro. Pero bueno, as cousas van pasando pouco a pouco e ves que podes competir cos rivais. O primeiro ano en segunda B, pois empezamos a competir e situámonos aí arriba e mira, despois Sí, o primeiro ano en segunda B quedades octavos, creo, non? No, o primeiro ano en segunda B ascendemos. Ascendemos. O primeiro ano en Sí, segunda B sí. ascenden, é certo. Claro. Sí. Sí, que é unha liga con 6 equipos galegos, non? O Compos, Lugo, Ourense, As Pontes, Pontevedra e Cambados. Temos por aquí, E apuntados. E sálvanse todos. E o ano anterior ainda había máis equipos galegos, había 8, estaban tamén o Ferrol, o Lalín e o Arosa. Ti crees que o fútbol galego gozaba de mellor saúde daquela que hoxe en día? Porque non son moitos equipos aí. Era distinto, o que pasa que agora tamén hai primeira red, segunda red, bueno, é distinto, pero naquela época sí que había equipos vos galegos en segunda B. Sí, A verdad que había un nivel. E vos dos os mellores. É que realmente o que fixeste esas tempadas é increíble, porque pasades a estar en terceira, chegades a segunda B e conseguides un ascenso histórico para o Compos. Non sei ti como recordas aquela tempada e como se celebrou o ascenso, Juan, porque non preguntamos como celebrades o de terceira, pero o de segunda B como se celebrou. Eso tivo que ser espectacular, non? A ver, é que date conta que era a primeira temporada en segunda B, prácticamente ca base do equipo ano anterior, que eso foi tamén fundamental, porque chegamos desde terceira a segunda, xa non digo primeira porque xa non estaba, pero hasta a segunda chegamos un bloque importante do equipo. E o equipo sigue rendindo en todas as categorías. Entonces, pues bueno, o ascenso foi tremendo. Estábamos na promoción, bueno, aí pelexando e tal, e cando nos demos conta do que podía pasar foi cando volvemos do partido de Alcoyano, que ganamos. E quedaba Badajoz. Chegamos ao aeropuerto e había xente ali animando e dixemos, a ver, aquí estamos aquí. Estaban en la Bacolla aí esperando. Sí, entón dixemos, aquí estamos a punto de conseguir algo. Entón, pues bueno, veo o partido contra o Badajoz na casa. E que pasou, Quen marcou? Aí houve de todo, Tiñades que gañar, non? Para ascender. Sí. Só valía gañar. Sí. Porque como, claro, era o segundo grupo, a liguilla, porque na empate, liga regular quedades detrás do Madrid Deportivo e do Lugo, quedades por diante do Getafe. Aí como curiosidade, pero como recordas ese partido de Badajoz que marca un ese tal... partido, home, era pois non sei que día de suño, pero 23, 24 de suño, o campo estaba bastante encharcado. Santa Isabel. Curiosamente. Santa Isabel, era? Sí, fixo aí unha labor Nito o día anterior. Encharcou no posto? Sí, eso sí. E meteu os balóns en agua, mellor. Os xogadores do Badajoz non tiñan botas para xogar nese campo, pero bueno. Eso foi un punto, xa empezamos ganando un Oye, todo conta. Sí. 3-1 e marca Juanito, e doblete do Ochoa. Sí. Como foi o teu gol? Recórdalo. Sí, foi un córner que sacou Cortés desde da dereita na portería da entrada de Santa Isabel, e eu sempre me colocaba no primeiro pau e, bueno, pois salía un pouco desa zona para intentar peinar algún balón e tal. O balón quedou aí e mira ti. E ascenso, celebrouse ben en Santiago, non? Sí, a verdade que, bueno, era a primeira vez que se chegaba a segunda división e era algo moi importante. E, bueno, sobre todo celebrámoslo porque éramos un grupo, bueno, como unha familia, entonces a celebración foi entre todos, porque eu xa vivín máis ascensos e, bueno, a xente pois igual dispersas un pouco máis, pero ese día estábamos todos juntos e a verdade que foi moita xente de aquí, claro, era. Sí. E a xente de Santiago, porque era, imagino que a xente, cando van as cousas ben, a xente subes ao carro e daqueles imagino que estaría moita parte de Santiago nesa celebración, non? O sea, a cidade, tío, Santa Isabel estaba cheo, había unha grada supletoria onde estaba a afición do Badajoz.
E despois cando fomos ao balcón do ayuntamento, pues estaba toda a plaza chea, non sei. Bueno, cago eu en é o que recordo, mellor os recordos engáñame porque Parecía todo máis... sí, pero bueno, Ibas con gafas de sol ao día seguinte? no. Algún sí, non? Celebreino, pero non tampouco me excedín. Vale. Era día para excederse. Pero bueno. Sí, Un pouco, bueno. sí. Como era xogar en Santa Isabel? Mellor Santa Isabel ou San Lázaro? Ti que xogaches A ver. nos dous. San Lázaro é máis frío. Máis caldeira Santa Isabel. Ten non? as pistas de atletismo, bueno, que a xente ten que ir en coche hasta lá. Santa Isabel era como, non sei, había o prepartido, a xente iba andando, había ambiente niños pola e tal, calle e claro. tal, entonces, non sei, era outra sensación. Baixabas a Alameda, ali por Galeras, tal. Buah, sí, Outro rollo. A verdad que sería outro rollo por completo. Sí. E bueno, así foi que na temporada 91-92, con 22 anos, chegos ao full profesional, ao fútbol de élite. Xogas entre Liga e Copa, 24 partidos, nos que marcas 9 goles. O teu primeiro gol, de feito, foi no xornada 3 contra o Barça B, que xoaba Guardiola. Que recordos tes desta segunda división, do teu debut? Vos recordos do Barça, agora que me estou... Sí, bueno, é certo, que empataches, marcaches un gol en San Lázaro, non? Marcaches un gol ao Barça B. Pode ser. O Barça B aí en, Sí, en bueno. Santa Isabel. Bueno, en Santa Isabel. Xa falaremos despois do Ese Barça. foi o primeiro gol do Compos en segunda. Teñolle cariño por eso, empatáramos a unos. O gol deles creo que fora Javi. Xornada 3. Sí, son nada 3, porque nas dúas primeiras me parece que empatáramos a 0. E bueno, era todo novo. Chegar ao fútbol profesional, veías xogadores que estabas acostumados a ver pola televisión, e bueno, pois era un... non sei, cada partido tiña Sí, non? a súa cousa. O sea, había moita diferencia con respecto a segunda B. Sí, sí que había, sí que se notaba o cambio. Claro. Pero bueno, daquela había o empate valía un punto, a vitoria 2, nos amarrábamos moitos puntos cos empates, entonces pois bueno. Buah, vimos por aí que case todos os teus goles esa tempada, que son 9, son case todos en casa, Juan. Menos 2 que contra o Betis e o Real Madrid B, que parece que se che daban ben tamén os filiais, dabanse che ben. Tiñas algo especial aí en San Lázaro, Salías máis motivado a xogar. Santa Isabel, En Santa bueno. Isabel. Eres Santa Isabel aínda? Sí, sí. En segunda? Sí, sí. Do 93 creo que é San sí, Lázaro. sí. Cámbiase en 96, vale. A ver, non sei, supoño que son casualidades, pero eu moitas veces entraba desde o banquillo, facía un pouco como revulsivo e tal, e bueno, tive a sorte de varios partidos conseguir goles, e o feito que foran máis na casa que fora, pues, non sei, Xa, casualidade, non? Sí, Sí. non... Pero sí, chamoume a atención. A ver, chamoume a atención. xogar en Santa Isabel motivaba, pero Sí, tamén sí. ibas por aí a estadios que Correcto, motivaban moito. correcto. Pero a mellor, pois, non sei, non me acordo. A mellor Santos fora da casa amarraba máis, eu que sei. Non sei. Sí, pode ser. E non pode metía ser. tanto tanto dianteiro segunda Sí. parte. Pode ser. Dianteiros temos aí unha punta un. Sí, temos apuntado porque ese ano chegou do Madrid Ogen, que ao final sacaría sendo, bueno, xogador lexendario no Compos, pero ese ano que estuvo contigo non xogou casi. Chegou Non a sei- mitad ou así, non o sei. Non sei se chegou, sí, que a liga empezada, pero vimos por aí que xogara solo 5 partidos e chamounos a atención. Sí. Non sei se daba a sensación de que podía chegar a ser o xogador que foi no Compos ou si, non sei. Como Pero- víades vos esa primeira temporada? Bueno, eu conocía porque eu un ano fun con Caneda a Madrid, entrenei unha semana con Madrid B. Ai, sí. Estaba Ogen ali. O sea que estaba lesionado. Cando entrenei eu, esa maneira... Esa non a sabíamos, no, Juan. Poderías ter fichado polo Madrid? Sí, de feito, cando volvemos de ali, pois Caneda non díxome que querían que fora para ali. O Madrid estaba en segunda, me parece, nos en terceira, eles están pelexando para non descender. O ano seguinte, o Compos ascendeu a segunda B, o Madrid B baixou e foi cando xogamos a mesma liga. Pero sí que estuve ali entrenando unha semana, parecía que sí, pero ao final quedou todo en nada, non sei o que pasou tampouco. E ali coincidiches con Non, algo. moito. Igual Caneda non quixo tampouco que marchara. Non sei, se sabe. ou o Madrid non Sí. ofreceu... Sí. E coincidiches ali con así algún xogador do Madrid? Naquela época estaba no B, estaba, bueno, o entrenador era Del Bosque, estaba Urzaiz, Cañizares, Aguilar, bueno, No, había un chaval de Vigo que se chamaba David, bueno, de Vigo, de por aí. Sí. Non sei, non me acordo así de moitos máis. Bueno, estaba Lodi Melli, Ogen. Sí. Para a xente que non te viu xogar, como te definirías? Falábamos antes de Jesús Navas, eras un xogador de banda moi rápido, diestro, non? Como eras? Sí, bueno, nos primeiros anos
de senior xogaba adiante, Sí. ou, bueno, ou extremo, pero, bueno, sempre posicións atacantes, sempre banda dereito ou diante. Non sei, definirme como un xogador rápido con desborde, Tamén non era excesivamente egoísta. moitas asistencias, iso é Sí, que asistencias, sí. O que pasa que naquela época non había as estadísticas que hai agora. Eu non sei as asistencias que dei na miña vida porque non se Non contaban. estaban Ou metías gol ou se non Xa. aparecías. Xa. Pero bueno, Dabas unhas cuantas, non? sí, a ver, cando das unha asistencia, ti estás contento porque das asistencia, e encima está contento un compañeiro que mete gol, entonces Mellor asistir que golear. se me das a escoller facer unha boa xogada bonita e que marque un compañeiro ou meter un gol a portería vacía, pois quedo que asistencia. Home, sí. E que, despois temos algo bastante importante na túa carreira, porque chega ese verán do ano 92 e creo que é a túa saída ao Deportivo da Coruña. Non sei como se deu esa negociación, a saída do Compos, como foi o tema? A ver, non foi como me gustaría a min, pero bueno, a ver, é que son moitas cousas as que pasaron. Sí, temos tempo, non? Sí, eu creo que sí, non? No, a ver, cando estábamos en segunda B, eu non tiña contrato. Eu cando fixen contrato profesional foi cando fui un pau Depor. Eu no Compos tiña contrato de amateur. En segunda división tamén? Sí, en segunda división tamén. Porque cando era recién ascendido tiñas a posibilidade de manter fichas amateurs durante non sei canto tempo, bueno, unhas cuantas, non sei. Cousas que pasaban E antes. ti a nivel de importancia no equipo estabas xa noutro escalón. Sí, bueno, eu chegara a un acordo con Caneda para cobrar unhas cantidades e cando ascenderemos a segunda B, el prometeume, bueno, pois subirme o sueldo e tal, e depois estando en segunda, pois bueno, tiñamos que ir a cobrar ao Banco Echevarría e, bueno, un día cheguei ali e dixeronme, no, aquí xa non hai máis para ti, xa ti non cobras máis. Eu quedeime así e dixen, bueno, Non se machas aí a José María? falei con el, claro, el dixo que era unha forma de presionarme para que renovara, porque me ofreceron a renovación. Eu non entendía moito. Por outro lado, eu tiña un representante que non sei se estaba negociando ou non co Depor ou non, eu non sabía nada, pero bueno, cando fun a cobrar e dixeronme eso, pois quedeime así un pouco desilusionado. Díxome que, bueno, que o prometido só tiña cobrado, o resto, bueno, historias. Sí. Aí empezou un pouco, bueno, empezamos un pouco a chocar e despois chamoume o representante, díxome que tiña oferta do Depor. Bueno, pois nese momento eu no Compos ese último ano en segunda creo que titular xoguei 8 partidos. Pero ainda así fas vos números, é curioso. Sí, porque entraba dentro do banquillo e sempre, bueno, pois facía algo. Sí. Pode ser que non xogaras máis tamén por esos métodos de presión de Caneda. A ver, os últimos 2 meses pois entrenaba co equipo, pero xa nin cobraba, nin iba aos partidos. Bueno, estaba nunha situación incómoda e por eso non me gustou a forma de sair, de sair do extraño, sí. dun equipo que queres do tanto Compos. tamén. É increíble Despois era unha época na que parece que estaba mal visto que negociaras con un equipo de superior categoría ou que marcharas ou, bueno, non sei. Igual tamén se malinterpretaron as miñas accións, non sei, eu nunca quixen facer daño ao Compos nin tiña ningún problema. Eu estaba encantado no Compos, pero bueno, Chamo Depor, foron unhas cousas así Chamo Depor a un tanto verte se non extrañas. estás cobrando ainda Claro, por encima. a ver, si sei que despois no Depor me van facer o que me fixeron, pois bueno, A ver, igual me quedaba quieto, pero como non o sabes, Pero eu ti- en cada momento tomei a decisión que pensaba que para min era a mellor. falaches con Lendoiro? Falaches con Lendoiro? Ata o momento de firmar, non, o sea, Firmas no Depor e preséntante con alguén bastante importante na historia do Depor, Está desos dous xuntiños aí. sí, a ver, cando firmo eu no Depor, o Depor estaba para xogar bueno, non sei como lle chamaban, promoción de Para ascender, non? no, ascender non, para manterse. Para manterse. O Betis xogaban contra o terceiro de segunda ou algo así, entonces Claro. Si xogaba o cuarto de segunda contra ou o cuarto subía o de- Betis polo ou se cual- mantiña o Depor, entonces Sí. eu cando firmei pois estaban aí xogando. E depois o Depor mantívose. Mira ti. Eu sempre digo que
eu fun o primeiro fichaje, depois, cando se enteraron Bebeto, Mauro, despois... Claro, Xeron, mira, vai Juanito, firmaron eles. Porque claro, tío, de por que chegas, que Depor? Como era ese Depor? Foi O antes Depor de... era pois, un Depor que acababa de conseguir a permanencia, E o que se viña por diante. claro, eu cando firmei, pois, non, eu pensei que iba a un equipo de segunda, pois vai intentar Claro, é que che pasou- a un equipo de primeira, pero que estaba aí, bueno, que iba a ter minutos, pero claro, que depois cando empezaron a vir os fichajes, dixen, Madre pois, mía. Pasou un pouco porque che pasaron no Compos, non? Que chegas tamén así un pouco en terceira e ao final, pois veste no fútbol profesional. Isto é un pouco a ver, tamén. foi o comezo do Do Super Depor, Superdepor. porque Talismán, Juanito. firmou, bueno, firmara tamén Ramón do Sevilla, que se lesionara, pero estaba firmado, firmara Nando, Mauro Silva, Bebeto, Aldana. Casi nada. E ti es presentado ti con Bebeto. Como recordas aquel día, o da presentación? Porque Bebeto mellor tamén era un pouco descoñecido para os galegos, non o sei, Bueno, a ver, sí, sonaba, pero Estaba no Brasil, Sí. Tampouco había o mellor a facilidade para conocer claro, futbolistas de antes. para ver partidos así Claro. de ligas brasileiras e tal era complicado. Pero recordo pois eso, que había un montón de xente na tribuna, non sei se había 10.000 personas, non me acordo. E ti ali- Os recordos confunden, pero había moita xente. Dios. E ti ali Eu que... sei que salimos ali e bueno, o número que me gustaba a min era o 7, e Bebeto cedeume, dixo, leva ti o 7 que Eu levo 11, sin problema. eu salín co 7 que depois non volvín a poñer en toda a temporada, pero bueno, pero salín ali e o que recordo que Bebeto non tiña botas, puxo unhas botas que lle quedaban 2 ou 3 números grandes Ostras. e intentou ali facer unhas cosas co balón e eu salín iba máis nervioso que pegueille 3 toques e o cuarto toque mandei junto a un fotógrafo, sabe, porque Foi unha destas presentacións. dicen a mí fallidas. menos mal que estaba mirando para Bebeto solo. E como era? Andaba Arsenio Iglesias por ali xa, non? Claro. Sí, sí. E que tal, como era como entrenador e tal? Que todos os xogadores falan de que era así como un pai, pai, pa eles e tal. E ti sendo novo, chegaches Claro, novo, como era? moitos venían como un pai bo. Ui. Para min Xa, Sí. xa, máis ou menos. non? Sí. Hai gustos. o trato era diferente, non? Para uns que para outros. Xa. El era unha persona que tiña o seu 11, bueno, Claro. Xa, e daí era complicado e dai mover. era complicado movelo. Eu sei que estaba nun equipo que era moi complicado xogar, pero bueno, creo que algún minuto podía ter ou non sei, algunhas palabras de ánimo ou algo por parte del, pero bueno. Era especial, tiña as súas cousas boas, as súas cousas malas, pero Xa. eran entrenadores, bueno, diferentes aos que hai hoxe en día. Sí, a antiga usanza. Sí. Sí. E que era un equipo que ese ano quedades terceiros por detrás de Barça e Madrid loitando. E non sei, ese ano ti xogas o teu primeiro partido en primeira, que é unha xornada 23 contra Real Sociedad en Riazor. Como recordas o debut? Porque foi un 5-1, non? Entraches por José Ramón. Como Sí, recordas? eu creo que xa estábamos 5-1. Sí. Si non entraría. Recordo que estaba ali na banda para entrar e acercouse a Senio e díxeme, neniño, sale aí arriba, pero defende, defende. Sí, non? Eu mirei para o marcador, faltaban 10 minutos, ganando 5-1. Dixen, bueno, pois habrá que defender. Non vai a ser. Non vai a ser. Joder. E tes anécdotas e tal de... Non sei, xogando ese debut en Riazor, como había moita xente, como recordas? Estabas nervioso? A ver, nervioso estaba porque levabas a algún partido convocado, era o meu debut, sí que estaba nervioso, recordo, bueno, tocar un par de balos por ali e pouco máis. Tampouco, a ver, si sei que vai a ser o único partido meu en primeira división, digo, gravo os 10 minutos que me queden gravados para sempre, pero eu pensaba que era o primeiro de moitos Xa. e foi o último. Foi o primeiro e o último. Xa. Ti, claro, ti contabas ter máis recorrido en primeira, claro. Sí, a ver, ese ano foi convocado, me parece que a 20 partidos por aí, e xoguei solo 10 minutos, bueno, máis partidos que Ostra. minutos. Xa, é complicado. Non ibas co Fabrián? Que, no, tiña Tiñas fichado fichado o primeiro equipo, claro. Ostra. E como era ese vestuario do Depor? Porque choca, a mí sempre me chocou moito, que supoño que eso sería bo, pero por exemplo, non sei, parecíame que debían ser dúas persoas moi distintas, o mellor Bebeto de Jukic, sabes? Por un lado aí os brasileiros e tal, e por outro lado así como unha, non sei, como era o vestuario do Depor aquel? Que A ver, recordos o tes? vestuario, eu viña dun vestuario como era o Compostela, que era así moi familiar e tal, bueno, eso sí que se perde un pouco cando chegas a un nivel un pouco máis profesional, pero a xente que había no Depor era
xente normal. Bebeto era un tío normal, moi amable, moi cariñoso, moi, bueno, todos, non? Yuki, que era un pouco máis, ao mellor máis frío e tal, pero se o chegas a conocer tamén era moi boa xente. O sea, era un vestuario sano. De feito, bueno, os resultados están aí. Se non fora un vestuario así, non se chegaría onde se chegou. É un xogador que che gustara a ti moito, que bueno, a ver, estaban uns cracks e tal, pero dese equipo, quen che gustaba a ti? A min dese equipo, Fran. Fran, bueno, xogaba un pouco na túa posición tamén, non? Bueno, non, era un pouco máis, bueno, a ver, non era extremo, ele era un pouco máis de asociarse polo medio, pero tiña unha visión de xogo, un toque que, bueno, tiña algo especial para min. Sí. Porque Bebeto tiña gol, tiña cousas, Mauro defensivamente era impresionante, Yuki igual, pero Fran, pues tiña, bueno, sí, algo que a mí me chamaba a atención e que me gustaba. Claro, tes algunha anécdota así adestrando, algunha xogada que che queda marcada ou algunha anécdota, non sei, algo que recordes daquela época en realidad, porque adestraches moito con a ver, o que recordo é que, bueno, os 6, 7 primeiros meses a Xenio chamaba a Melito sempre. Bueno, Lito? Sí, porque había un chaval que xogaba co Fabril e entrenaba con nós, que se chamaba Lito, e, bueno, confundíase. Buf, eso é... E sempre me chamaba Lito, entonces el collía o seu equipo, empezaba a facer algo de táctica por ali e tal, e iba chamando xente, non? Sabín Bilbao, Kiriakov, tal, Lito. Eu quedaba, non quería ir, e viña Ballesta. Venga, Juanito, home, que por ti, veña, tal. Bueno, Carlos Ballesta. Así, durante meses. Entonces, un día estábamos entrenando ali na torre, tal, e sentín a voz de Arsenio, Juanito. E dixen, hostia, que pasa aquí? E fue un palí e tal, e ao salir do entrenamento dixeron os periodistas, parece ser que vas convocado, tal, non sei que, dixen, ai, bueno, pues... E a partir de aí, empecé a ir convocado, fui un convocado hasta final de temporada. Ata que aprendeu o teu nome, non... Claro. Sí. Mima. O problema igual era ese, que non sabía como me chamaba, non me podía meter na convocatoria. Pero, ostra, eso é que di moito, sabes? Di moito de como era o fútbol. E molesta, tamén, o sea, a mí molestaba, non, Juan, entendo que... Supoño un pouco. Sí, a ver, pero, bueno, sabes que Arsenio, tal, Ballesta, pois, temblaba un pouco. Bueno, xa, porque Ballesta era un pouco como a man esquerda aí, sí, a ver. Como Ballesta levábame moi ben, depois entrenoume no Compos tamén. E ti como levaches dende fora, porque esa segunda tempada, marchas ao Betis cedido, pero... entendo que viviches o penalti de Jukic, que, bueno, histórico, non? Que sí. Aparte empezaches a Liga no Depor, non? Claro. E marchas en inverno. Cheguei a ir convocado ao partido de Vigo, de Celta Depor, pero despois, bueno, pues non contaban comigo, chegaron xogadores como Manjarín, Pedro Riesco, bueno, do meu perfil, entonces pois non contaban. Chegou diciembre, apareceu a posibilidade de marchar. Po Betis en segunda. Sí. Po Betis. Creo que tamén tive unha oferta nese momento do Compos, pero a mí non me chegaron, o sea, non me dixeron nada no Depor. Creo que non interesaba que reforzara un equipo de segunda da mesma provincia. Daqui do lado. Pode ser. Sí, no. Sí, eu creo que sí que foi por aí. Entonces a min dixeronme que tiña que ir ao Betis sí ou sí. Sí. Fun ao Betis. Hubera sido po Compos, se entre Betis e Compos daquela. Eu creo que escollería... Eu sempre que tiña a opción de quedar en Galicia, escolle Galicia. Naquele momento, o único que me dixeron é que tiña que ir ao Betis e para lá fun. Non foi... Non, a ver, non... Sí, ascende a seguinte, creo. Sí. É certo. Sí, así tamén o Betis. Sí. Foi ben. Eu vou para o Betis, co Betis ascendemos directo e o Compos ascende na promoción. Sí, é curioso porque ti chegas ao Betis e chegar é prácticamente encher porque estades en segunda, enfrentadevos ao Dream Team, ao Barcelona e debutas nun 0-0 na casa, pero despois a volta, que é cuartos de final, xogas no Camp Nou e dades a machada cun gol de Juanito. 0-1, como aínda ven onte o gol. Como recordas? 0-0 na ida, 0-1. 0-1 no Camp Nou. Mira, pois son, a ver, son casualidades porque eu estando no Depor esa temporada, me parece que en Copa que nos toca o Horadada ou non sei, un equipo de por alá abaixo. Sí. E non fui nin convocado. Nin a Copa. Naquele momento molestoume, pero depois agradecino porque ao non xogar Copa poden xogar co Betis, entonces son casualidades que nunca sabes onde está. Entonces cheguei ao Betis e ao principio pois non entraba no equipo titular e a primeira titularidade foi esa Copa. A Copa en Barcelona, en xaneiro, sí. Prácticamente 2 anos sin xogar porque
desde o ano do Compos que estaba medio apartado do equipo, casi foron 2 anos sin xogar, entonces ese partido foron 90 minutos, bueno, despois cando acabas, pois diste, bueno, valeu a pena todo o esforzo de aguantar e seguir entrenando. Espectacular. Díchelle papel a Koeman, no gol ese. Sí, sí. Quedou así mirando. Bueno, si lle faz caso a xente, regateino 10 veces e metí un gol pola escuadra, pero o feito é que estorbelle un pouco, caeu o balón ali e metí a portería vacía, pero bueno. Hai que estar aí. Creo que Romario non xogara esa eliminatoria, pero estaba Koeman, Guardiola, Stoichkov, Eusebio, Nadal, Vaquero, Sergi. Sí, a ver, era o Dream Team, aparte que, bueno, eliminar un equipo de segunda a ese equipo no Barcelona, ademais a doble partido, claro, sin encaixar gol, pues, a verdade que ten moitísimo mérito. Bueno, creo que era, digo por aí que era o primeiro ano que se xogaba co valor doble dos goles fora de casa. Ese gol daba vos media clasificación. Que aparte ese gol daba vos moito. Eso sí que xa non me acordo. E despois en semifinais tocamos o Zaragoza que despois lle acabaría ganando a final ao Celta, nese mítico penalti de Alejo que falla e tal. Casi dades a machada tamén, non? Porque perdestes 0-1 en Sevilla e no 90, no partido de volta na Romareda, Roberto Ríos marca 0-1 e dice a prórroga, non? Sí, de cabeza. Perdemos en Sevilla con un gol de falta de Aragón, así en medio de rechace. E despois salí en Zaragoza, a verdad que, bueno, fixemos un partido moi serio, e ao final Roberto Ríos enganchou ali a balón parado, me parece que foi. Conseguimos empatar na eliminatoria, pero chegamos á prórroga moi tocaos físicamente. Era unha época na que só había 2 cambios. Cambios, sí. Claro, entonces non había o cambio da prórroga, non... Claro, non había ni 3, eran 2. Claro, entonces era complicado manter un equipo de segunda, manter o ritmo tantos minutos. Por exemplo, vin os goles e fanlle na prórroga fanlle un traxe ao lateral zurdo, un tal Merino segundo, fanlle uns traxes nos 3 goles. Sí, claro, pero claro, moito cansado. Físicamente estás todo o partido aí, bueno, era complicado, pero sí que foi unha pena porque, bueno, como equipo de segunda meterse nunha final sería... Gañaríades a final? Que? Gañaríades ao final. O Zaragoza era moi favorito. Non sei, pero disfrutar íbamos a disfrutar, pero... O sea, tiñades equipazo, que non... Sí, a ver, era un equipo... Estaba Dani Aquino, mítico, non? Sí. É o pai do que eu coñecín despois, que do Torito Aquino, non? Era... Sí, despois estaba Aquino, Cuellar... Cuellar era boísimo. Gordillo, Roberto Ríos. Gordillo, que claro, eso a mí tamén me chamou a atención. Gordillo foi un tío que debutou nos anos 70. Claro, ti xa pillaches aí maior. Sí, pillei no... Bueno... despois aínda xogou no Écija, me parece, un ano... Xa ves. Xogou ao ano seguinte, me parece que estaba no Betis en primeira, depois non sei se xogou en Écija ou por aí. Bueno, aínda aguantou algo máis. A quen se lle ocurre aguantar tanto? Era un crack. Gordillo era un crack. Sí, ese ano que quedades segundos, ascendedes a primeira, quedades detrás do Español, e quedades xusto diante do Compos, que falábamos aí antes, que tamén ascende, non? Que como recordas? Se celebraches moito ali en Sevilla. A ver, recordo o partido de Betis Compos, que foi moi igualado, me parece que quedamos 3-2 marcando ao final. 3-2. Ai, sí, 3-2, marcou. O Tato Abadía Bellido marcou. Sí, marcades no 89. Sí, no 89 houve un córner ali que me parece que non era un cargado de sacar os córners, pero como se estaba acabando, saquei o córner e rematou asistencia, pero daquela non se contaba. Non, claro, unha máis, que lle rouban a Juanito. O gol Ekstrom e ganamos, e bueno, eso foi un punto importante aí na... Ekstrom, non me sona, non me acordo del, pero tan pinta de vikingo grande. Era sueco, viña de xogar en Italia na Reggiana, ou non sei en que equipo. Era curioso, eu iba con el na habitación e ríeme moito con el. A ver, falaba español? Que va, non falaba nada. Falaba algo de italiano, mezclaba así italiano con... Era moito. Aí o tabaco igual que algún por aí. Ostras. Ti non, no? Ti sempre mantiveches. El metió tabaco aí de mascar aí, Ostras, tabaco de mascar, suerte, ¿no? Sí. Dios, que tempos. Algúnha máis dese rollo, algunha anécdota así dese fútbol antigo? A ver, vou contar unha así con Ekstrom. Venga. Porque, bueno, xogar en Italia, falaba así e tal, bueno, a ver, nas concentracións convives, está na habitación e, bueno, os dous que están, pois... Fa moita vida. Sí, fa moita vida. Entonces, eu tiña unhas costumbres, bueno, que sigo tendo máis ou menos. Normalmente, despois de comer, vou ao baño e tal. Entonces, acabamos de comer, arranquei rapidamente para arriba, el quedaría tomando café ou mascando tabaco, ou que sei o que facía. Eu cheguei arriba, fui ao baño, e desto que sei, pois, moi pijama, ou que fora, estaba ali vendo a televisión, chegou el,
Bumba, foi directo para o baño, e sale, e empeza. Juanito, cagata impresionante. Cagata impresionante. Moi mal, Juanito. Ademais foi o que ele era un tipo así grande, non? Sí, medía un 90 por aí. Era así moi serio, pero cando se poñía, tiña os seus toques. Joder, entón en Sevilla ben, non? Viviches ali ben, bo tempo. Sí, a ver, cando estás nun club dese tipo e as cousas van ben. Claro. Bueno, o momento que cando cheguei estábamos sextos na liga. Despois cambiamos de entrenador, estaba Cresi, que entrou Serra Ferrer, empezamos a mellorar e foi cando nos metemos arriba e conseguimos ascender, pero claro, ascender, chegar a semifinais de Copa e eliminar a Barça, bueno, a xente estaba que A tope. a tope. O do Barça que foi con Cresi ou con Serra? Con Cresi. Con Cresi, sí. E ainda así votaron. Sí, a Había ver, exigencia. eu teño 2 ascensos a primeira, un co Betis e outro co Mérida, empezando a temporada con Cresi e acabando con outro entrenador. En Mérida As con dúas con D'Alessandro, Cresi. É verdade, sí. sí. E Cresi como era, decían que era moi defensivo, moi, bueno, Era defensivo, era moi serio, pero era bon entrenador. De feito, se non fora bon entrenador, esas plantillas confeccionadas por él, entrenadas por él, non conseguirían ascender. Claro. Pero Claro. bueno. Oye, e despois de ascender, Juan, joder, estás aí consolidado nun todo un Betis, resultanos curioso que esa tempada 94-95 acabas fichando en segunda B polo Racing de Ferrol. Creo que había opción de quedar no Betis e o Depor non che deixou, non? Sí, Como a foi ver. o tema? A ver, eu vou acabar a temporada, vou a falar co Betis, porque tiñamos que ir 1-1 ali, estaba Eusebio Ríos, que era o secretario técnico, o pai de Roberto Ríos, fui a falar con él, e díxome que Serra Ferrer, que buscaba un xogador do meu perfil, de poder entrar nas segundas partes, de revulsivo, así, un xogador rápido e tal, e que me ofrecían renovar, ofrecerme 3 anos. Era primeira división. Entón eu falei co representante, falamos co Depor, o Depor dixo que non, que de ninguna maneira, tal. Eu dixen, bueno, se non me deixan quedar, será que contan conmigo. E despreocupeime un pouco do tema, dixen, bueno, pues, joder, a fin de contas teño contrato con un equipo de primeira en Galicia, Que máis quere, é o que quero. Uh-huh. Despreocupeime, hasta que un día, a noite anterior de que o equipo de por marchara pa Villalba pa pretemporada, chámame e dime mañana a las 10 ali na, bueno, onde tiña o club, a sede do Sí. Plaza Pontevedra, por Sí, ali, Plaza sí. Pontevedra, sí. Que tiña que estar ali ás 10, e o autobús marchaba, me parece que ás 9:30 ou 10:30, non sei, dixen, pero sí, pásate por o club. Pasei por ali e dixeronme, mira, Arsenio non conta contigo, non podes facer a pretemporada co Depor. Entonces eu reuníme ali con un directivo, mes con Lendoiro, e dixen, pero vamos a ver, fai un mes teña unha oferta por un equipo de primeira de 3 anos, e agora non me deixades nin entrenar. E dice, palabras textuales dun directivo do Depor, dice, que nese momento queríamos sacar unas pesetillas. Dios. Entonces diste, Que feo, que feo. Que mundo este do fútbol que... Sí. Entonces deronme unha carta que poñía vacaciones remuneradas hasta o 15 de agosto, creo que era. Espero que a remuneración fose Eu boa. marchei para casa, na mesma situación que eu estaba Serna tamén. O que pasa que Serna foi con un notario e entrenaba con eles, bueno, entrenaba. Cando facían partidillo así, ele estaba na banda facendo abdominales ou correndo, pero bueno, estaba dentro da Sí, disciplina. que non do tiñan club. como apartado. Sí. Así decirlo. Eu decidí marchar para Sigüeiro, eu fui para Sigüeiro e polas mañás entrenaba eu solo, máis ou menos, bueno, miraba no periódico o que facía o Depor, eu facía o que facía o Depor multiplicado por 2, eu entrenaba máis, polas tardes algún día entrenaba co Sigüeiro, con meus amigos. Flipaban contigo, Fixen a pretemporada así, chegou o 15 de agosto, eu seguía sin ofertas, porque, bueno, o representante volveu a chamar ao Betis, pero o Betis firmara a Juan Sabas, entonces o meu perfil xa non queixaba, tal, bueno, non apareceron ofertas. Entonces cheguei o 15 de agosto, deronme outra carta, hasta o 30 de agosto, volvín a marchar para Sigüeiro, sin entrenando, a finales de agosto, chamoume Isidro Silveira, do Racing. Presidente do Racing. E díxome, mira, aquí tes as portas abertas para entrenar, si que estás entrenando pola tua conta, tal, si queres ver para aquí, entrenas, si te sale unha oferta por aí, tal, sin problema. Eu falei co representante e dixo, que vou a estar entrenando co Racing? Vou para ali, firmo, Claro. para ali firmo. Entonces firmei no Racing, e así foi.
Ostras, que me sorprende que non chamase un segunda ou... Sí, a ver, o que pasa que é o que falamos antes, tamén ao ser o mellor outros tempos, se fora xendía, seguramente houbera máis ofertas. Seguramente, eu que sei, o representante igual non se moveu ben, non sei. Pero que duro, non? O sea, É complicado, partes... É algo que non pensas aínda a día de hoxe. Bueno, entendo que non, porque senón estarías todo o día aí. Pero que pode cambiar totalmente a túa carreira. A ver, esa decisión do Depor. Sí, bueno. Despois ainda veñen, ainda quedan temporadas, ainda hai máis cousas, no, pero, sí, claro. pero si volves para atrás distis, joder, foron moitas oportunidades que non chegaron a ser, pero bueno, ao final teste que quedar co que viviches. Tamén hai outras que chegan, sí. Outras outros que lle chegan. Sí. Pode chegar ao Compos a subir, chegar ao... Eu estou contento co que fixen, sempre che Total. queda aí a espiña ese de non xogar máis en primeira, pero bueno. Esas dúas tempadas. Sí, a primeira tempada do no Racing de Ferrol, 94-95, e para moita xente en Ferrol foi das mellores da historia a nivel futbolístico do club. Ainda vimos nós onde por aí e tal, había moita xente que defendía esa. Fostes primeiros en liga regular por diante do Mensajero, Las Palmas e Pontevedra, que cuidado ca categoría, pero no último partido da fase de ascenso, que a festa aí medio preparada na Malata, non? Pinchados co Beasaín, que aparte só levaba un punto na liguilla, e quedades en segunda B, sube o Almería. Na liguilla tocáramos Almería, Valencia B Beasaín. 15 chicharros ese ano en Liga só, de Juanito. Sí, é que foi eso, un temporadón que ao final, cando mellor parecía xa que xa estaba un pouco feito, que o ascenso que era... Sí. Bastante claro, ao final esa liguilla que tan complicada era, pues, foi moi duro isto. Foi moi duro, para min é un dos días máis tristes así deportivamente da miña carreira, non? A ver, foi unha temporada moi boa, había, eu creo que éramos 15 ou 16 galegos no equipo, e a xente que viña de fora integrouse perfectamente no equipo, había un moi bo equipo, con 2 xogadores por posto, había un equipo moi compensado, que facíamos un bo fútbol, incluso ainda xogáramos un amistoso contra o Borussia na Malata. Borussia Dortmund. Racing Borussia, eso sí que non contaba. Sí. Que puséramos nós unhas camisetas de no a las drogas ou algo así. Como Maradona. Sí. Sí, non? Sí. Me parece que perdéramos 0-1 e que, bueno, que lle competíramos. Tiñamos o equipo. Sí. Quedáramos campeóns de grupo. E na fase, pois, bueno, chegamos a ganar en Almería 1-4, fixemos bons partidos, pero na casa, pois... É que eu vin os resultados, e sí que non perdedes, pero claro, empatades varios partidos. Na casa empatamos... Empatades contra Valencia e Almería na casa. Bueno, 3 empates a 1, me parece que foron na casa. Aí perdemos un pouco. E mira que no último partido estuvo Rodríguez va toda a semana. Non vai a ser que se tal e que... Porque vos como vos contabades ganar os partidos, supoño, non? Ascender, claro. Se ganábamos, ascendíamos, se non dependíamos do que fixera a Almería. Pero bueno. E como fora o partido ese? Imagino que é un constante non acoso, non atacamos un montón, pero o Beasaín, pois, un equipo vasco duro, aguerrido, que seguramente tiñan prima, claro. Porque Almería era un equipo potente. Claro. Pero bueno, eso non quita para que, pois bueno, nós ao mellor non soupemos xogar o partido, non me acordo tampouco como foi aquel partido. Acórdome da desilusión de perder unha oportunidade grande dun equipo que podía competir en segunda división, con moitos galegos, con un ambiente no vestuario moi bo. Parecido ao do Compos aquel. Sí. E ao ano seguinte pasa un pouco o mismo, 95-96, non gañades a Liga, pero entrades en fase e nesa segunda fase quedades últimos e ascendo Levante, que a posteriori sería un dos teus equipos, pero non sei, esas dúas tempadas a nivel persoal túas son boísimas. En segunda B quedabas un pouco pequena, ¿no? 24 goles, Sí, a ver, a primeira temporada metí un montón de goles, sí. Na segunda temporada xa empecé a xogar máis en banda dereita, cando estaba Ramón Piña de entrenador. Aí empecé a xogar en banda dereita porque, bueno, ficharan Javi Prendes, Borges, xente para arriba, entonces, bueno, empecé a adaptarme a banda dereita. As asistencias que non contan. E despois na promoción xoguei en banda dereita, bueno, expulsaran tamén ao dianteiro, expulsaran a un xogador, quedáramos con 10, entonces un dos puntos, bueno, tocou a min xogar na dereita, estaba Cresci na grada vendo o partido, me parece que era contra o Córdoba, bueno, chamoume para Mérida, ao final... Claro, o que pensas que pode ser malo por un lado, podeche beneficiar por outro. Con 27 aniños volves a segunda división e con ascenso en
eso, en Mérida, como foi? Como levaches? A ver, bueno, na temporada esa do Racing, Sí. si queres contamos alguna cosa. Dalle, sí, claro. Sí, a segunda do Racing que é 95, Porque 96. sí, aí nesa segunda temporada en pretemporada o Compostela ofrécesme porque dicías ti que, bueno, que como estuve en segunda vez eses 2 anos, pois bueno, tive unha oferta do Compostela. O que pasa que non me deixaron En primeira. Sí. Non me deixaron no Racing, non me deixaron marchar. Pero o xogador non decide. O A ver, mellor agora decide máis que antes. Eu tiña unha cláusula, pasa que non era no contrato oficial, un papel firmado no que se aparecía un equipo que pagaba unha certa cantidad, podía marchar, pero bueno, no Racing empezaron a decir que no, que tal, que o equipo estaba feito para ascender, que non podía ser, que non sei que. Bueno, o caso que non me deixaron marchar en pretemporada para o Compos. Despois, avanzando a temporada, pois xogábamos moitos partidos en Madrid. En Madrid, pois, o secretario técnico do Rayo Vallecano estaba Delfín Álvarez, o entrenador era Marcos Alonso, e, bueno, xogábamos moitos partidos en Madrid. Eu fixe unha temporada bastante decente, non tan boa como a anterior, pero, bueno, en diciembre chamoume o Rayo para marchar para a primeira. Tamén en primeira, como Marcos Alonso, mi má. Sí. E outra vez falei co Racing e que no, que esa cláusula que non estaba no contrato oficial, que iban a retardar todo para que chegara o último día e non poder marchar e tal, bueno. Cousas do fútbol. Eu creo que antes era bastante habitual estas cousas. Sí. Moito máis que agora, hoxe en día estas cousas claro, non pasan. Por exemplo, cando foi a hora de... Bueno, ahora non me sabe o nombre. Do chaval que está xogando ahora en Inglaterra, que xoga no Racing. Sí? Quen está xogando? O que foi ao Alavés? É que non me sabes. O Carlos Vicente. Carlos Vicente, coño, sí. apareceu unha oferta de primeira e arrancou. Sí, É claro. normal. Sí. Pois a min pasoume 3 veces e non... Claro, non podeches marchar. E non podeches marchar, entonces sí que me fastidian esas cousas. Sí. Porque despois, claro, nese momento acórdome de palabras de Isidro que te van a sobrar ofertas, pero as ofertas despois a final de temporada non aparecían. Sí, apareceu do Mérida, de segunda, pero... Fuches ao Mérida e conseguides un gran ascenso a primeira gañando a Liga, non? Sí. É como era este Mérida que te chegas, que, bueno, nos 90 foi un club moi importante. Sí, a ver, estaba recién descendido de primeira. Estaba Kresic, era un equipo moi serio, un equipo feito para ascender. Estaba Fouto de presidente, bueno, era un equipo... Navarro Montoya, andaría por aí. No, ainda non. ese chegou en primeira. Chamou moito a atención quen foi o míster do ascenso. Jorge de Alessandro. Jorge de Alessandro, sí. Sí, que tal con de Alessandro, que agora é coñecido, bueno, polo chiringuito e demais, pero... A ver, eu con Kresic, bueno, xogaba algúns partidos, non sempre. Moitas veces xogaba con defensa de 5, Carrilero xogaba Mariano. Claro, ti aí, cando xogaba de 5, ti que xogabas. Cando xogaba de 5, pois, bueno... Dianteiro, mellor, non? Dianteiro, mellor, claro. Carrilero non... Claro, si o partido era para atacar, pois, bueno, podía... Pero si era para defender, eu aí de 5 non... Sí. Entón, moitas veces, si salía era porque o resultado non estaba a favor ou así. Bueno, entonces decidiron prescindir de Cres dentro de Alessandro. Acórdome da primeira charla que chegou de Alessandro, reunimos a todo no vestuario, puso a pizarra, empezou a poñer o equipo titular. Directamente? Directamente. Aquí xoga tal, aquí este tal, e chegou a banda dereita e dixo, e aquí tengo un avión. Juanito, dixen eu. En serio? Así, Ostras, tal cual. Xa te coñecía, E desde ese día quedaban 18, 19 partidos de liga, e 15 seguidos de titular con ele. Joder, Sí. Que crack, aparte de Alessandro, non sei, pero ten un pouco a fama de ser un xogador, bueno, un entrenador que lle gusta tocar o balón, tratar ben o balón, non, o sea, un pouco contrario a Kresic, pode ser. Diferente, pero bueno, tamén no momento que nos poñimos ganando tamén amarraba, Sí, sí, a ver, os puntos son os puntos, pero sí que era un entrenador que lle gustaba moito, bueno, xogar o balón e tal, que con Kresic tampouco renunciábamos, pero bueno, Kresic acumulaba máis xente atrás, bueno, máis complicado. E por que non seguiches ali despois do ascenso? Era outra oportunidade de chegar ao fútbol Outra profesional, oportunidade de estar a en primeira, perdón. Bueno, pois esa foi acabou a temporada. O Mérida tiña opción a renovarme por un ano máis, fixo, o sea, ofreceume un ano máis de contrato, firmei un ano en xuño, cando acabamos a temporada ascendemos, firmei un ano máis,
E despois, estando de vacacións, pois, bueno, empezamos a falar entre compañeiros e tal, porque estábamos uns cuantos do equipo que non nos avisaran de cando era o día da presentación. Entonces xa empezas a desconfiar un pouco, e diste, que pasa aquí? Entonces chegamos ali o día da presentación, porque nos enteramos por la prensa e tal, cando era, e chegamos ali, Por a recordo... prensa? Claro, porque o club non nos comunicou nada. Entonces, chegamos ali, estábamos ali xusto onde están os vestuarios, tal, no campo, e chegou de Alessandro, quedou así sorprendido ao vernos, empezou, esto non lo tendría que decir yo, pero tú, así, a 9, tenéis que ir a hablar al club. E dixe tú quen eres? Era Cortés, que o fichara do Extremadura. E o chaval quedou así, Cortés, tú sí, tú pa dentro. Ostras, sí. ostras. E quedamos 9, me parece que fomos 8 e 9 que Vaya pau, que quedamos fora, sí. Hostia, aparte vaya forma de... Vaya maneiras tamén, joder. A ver, enterarse. Eran outros tempos. Eran Sí. outros tempos, Sí. non era... Sí, pero Sí. cuidado. Sí, E sí, ese sí. ano 97-98 firmas polo Levante, un Levante que non saben as cousas, pasan 5 adestradores e descendes Sí. a segunda B. Sí. Como Eso. recordas eso? Sí, un descenso. A ver, Non tes recordo- moita relevancia no equipo, non? Polo que No, a vimos. ver, recordo xa primeiro para fichar, porque nese momento cando me din na Mérida que non conta comigo, falo con un excompañero meu, Chirri, que xogara comigo no Betis, que tiña contactos con representantes e tal, e dixenme, mírame a ver se contas algo por aí en segunda e tal. Rastreou toda a segunda e dixeme, mira, en segunda nada, vou empezar por segunda B e tal. E digo, bueno. Entón pasan os días, estaba sin ofertas, e chamoume Isidro, andas buscando equipo de segunda, tal, se hai un representante que te pode colocar e tal. E dixo, bueno, pues que me chame, tal. Chamoume, díxeme, mira, Levante. déjame mirarte, tal. E dixo, en segunda non mires porque xa me dixo un compañero meu. Bueno, deixa a mí, tal. Mirou, aos 2 días tiña 2 ofertas de segunda. Era Levante. Levante e Toledo. Toledo, que despois sí que... Que despois... E despois é o Levante que Levante era, o sea, era un equipo era un- que estaba feito para ascender, máis ben ou non? A ver, meteran cartos, pero eu creo que facían as cousas mal. Xa. Non sei, eu cheguei ali, o primeiro entrenamento, estaba Emilio Cruz de entrenador, acercouse a mí e díxome... Estaba, perdón? Emilio Cruz. E díxome, vas a ser uno más aquí en la plantilla, pero que sepas que yo no te pedí. Xa empezou... Yo- xa. Yo quería fichar a Suances. Bueno, xa quedas así, Xa. diste, bueno, que fago? Bueno, pero eran historias seguramente entre representantes, secretarios técnicos, Xa. bueno, Tal cual. destas cousas que Xa. Que pasan que no todo o fútbol, mundo sabe ¿no? que as hai, pero que hasta que as vives diste. Xa. Entonces, bueno, foi un ano complicado. Un ano complicado porque era un vestuario Jodido, moi- que... A ver, é que había o grupo de valencianos, había 3 ou 4 que íbamos do Mérida para ali, despois había 3 paraguayos, 2 de Costa de Marfil, un de Mali, un de Angola, un croata. Costa de Marfil, como se chamaba? Eso era- Etienne, non? Etienne. Sí, Etienne, Etienne andaba ali. moi Keita, xogadores. bueno, era un vestuario complicado. Sí. E non Que foron estaba máis Pachi cousas. Villanueva, o Ostras, portero que de porteiro. Eu ríme moito porque reuníamos no vestuario antes de salir a xogar, sempre así en círculo, e puñese a rezar. Eu non sei o Padre Nuestro, Dios te salve, bueno, eu non son moi crente, pero bueno, vale. Facías que rezar. Eu dicía, Pachi, me cago, isto non vale para nada. Mira como vamos. Ti non ves que hai 2 de Costa de Marfil, un de Mali, non saben nin o que dis, teñen outra religión, para que vale isto? Pero empeñado, bueno, fomos para a segunda vez. Mira, ti. E despois que Non nos ti salvou o rezar. sigues en segunda, porque estás 2 tempadas no Toledo. Sí. Vimos por aí que tiñades estaba Casquero, estaba Sí. José Aurelio Gai, A estaba ver, fíxose un moi bo equipo, a ver. Sí. Unai Unai Emery. o representante que me levou a Levante, xa no anterior tiña oferta de Toledo, pois levou Claro. a Toledo. Tiña colocado ali a Rufete levou non sei, pa Mala, non sei Ostras, mítico Rufete. Entre eu, bueno, eran que por certo, cosas de... falando de Rufete, en Levante coincides cun moi novo Vicente. Sí, Vicente sí, chegou a debutar ese ano. Que ese Xogadorazo ano. era. Bo, A non? ver, era moi bo. Tiña Era como a ti, pero noutro lado. non sei cantos anos tiña, era juvenil, pero debutou con nós, pero xa tiña un desparpajo que 16 anos. Sí, era unha pasada, era unha pasada. Co tío Se iba- vía que tiña un futuro, encima entrou nun equipo
que el non estaba viciado polo vestuario noso de sentirse que nos cada vez que saíamos a xogar ali na casa, pues estabas atenazado e non salían as cousas, bueno, tes esa responsabilidade. El viña dos juveniles sin esa responsabilidade, sin presión, claro. Salía a facer o seu fútbol, e claro, a xente estaba con el, a verdade que xa se vían cousas que Joder, que tío... En Toledo temos aquí apuntado, a ver se nos podes contar unha broma que lle fixestes a Unai Emery co Reflex nos calzóns. Que foi eso, Juan? Non sei onde sacas a información, pero a ver, é que había un bon ambiente nese vestuario, pero esa broma me parece que é do segundo ano, non é do primeiro ano, porque tiña que estar Esteban Torre por medio, o pai de Pablo Torre. Cántabro. Sí. Era moi bromista, tiña a costumbre esa de botar reflex nos gallumbos ou así, claro. Escoces un pouco. Unai moitas veces salía de entrenar con prisas e tal, vestíase rápido, arrancaba e despois iba no coche e nós estábamos ali no aparcamento, sabíamos, e xa empezamos a rir e vais a ventanilla, cabrones. Bo tipo, Unai. Sí, moi bastante. Era un xogador tamén, non? Xogaba variante. Sí, era un xogador de equipo e, bueno, xa se veía que iba a ser entrenador porque facía análisis a acabar cada partido e iba no autobús falando do partido, de que si había que facer isto, que non sei que, bueno, conocía xogadores de toda España, Mima. Falaras do xogador que falaras, el sabía que xogaba en segunda B, os partidos xogados, as asistencias, o que fora, sabía todo, controlaba moito. Ostras, é o primeiro ano que dades sétimos, xusto por diante do Compos, precisamente, boa temporada, pero esta segunda temporada colistas, non? Sí, o primeiro ano había moi bo equipo, estaba Gregorio Manzano entrenador, non o tiñamos eso. E chegamos a falta de 3 jornadas, que a min tamén me ofreceu, porque eu esas 3 jornadas non as pude xogar por lesión, estábamos en ascenso directo, faltaban 3 jornadas, e tiñamos na casa o Albacete, que estaba por abaixo, o Málaga xa ascendido e Eibar. Ostras. Estabades aí tamén para... Claro, entón dixen, si ganamos Albacete, o Málaga xa está ascendido, tal, vamos a Eibar, ao final perdemos los 3, porque os equipos... Juanito dependencia. Estarían en primaria. No, a ver, tampouco é eso, pero sí que me fastidiou non poder estar para sudar. Xoguei o partido do Albacete, pero na segunda parte notei algo e, bueno, levaba con moitas molestias, moito tempo con molestia no aductor. Eso non aguantei máis, esas 3 jornadas non as xoguei e sempre me queda aí o... Pero claro, moitas primas antes, sí, a ver, estaban para ascender equipos como Sevilla, bueno... O primeiro ano marcaslle un doblete ao Sevilla no Sánchez Pizjuán. Sí, eso, un ex do Betis. Entrenador Santos, prestoume. Sí, estabas antes de adestrador daqueles do Sevilla. E non lle dixeron, cuidado co avión que teñen aí. Non sei o que dixo, non. Ostras. Pero bueno, o sea, e ese segundo ano xa tamén moitos minutos. Sí, moitos, 2 goles. 2 goliños. Sí, menos goles, un equipo distinto porque marchou moita xente, subiu xente do B, que estaba en terceira división, bueno, moito xogador cedido, porque o primeiro entrenador foi Portugal, moito xogador cedido do Madrid B, do Barça B, do Por B, moito chaval novo, entonces, bueno, perdemos algo de veteranía e... Notas na categoría. Claro. Sí, unha categoría moi dura tamén. E despois, a temporada 2000-2001, regresas a Santiago, con 31 anos xa, regresas ao Compos. Como se deu esta volta? Pois eu acabei contrato en Toledo, que firmara por 2 anos, e recibín a chamada de Fidalgo. Era un Combo xa con problemas, non? Sí. Era un Combo xa con problemas económicos. Sí, bueno, había ese rumor aí de que xa non estaba tan ben, pero bueno, a mí ofrecerme en principio 2 anos, eu dixenlle que si son 3 que vou para ir rapidamente, que mellor, entón negociamos rápido. Pero ti aí xa contabas, claro, tías 31 anos, isto foi ano 2000-2001, que as carreiras dos xogadores eran máis cortas en principio. Ti aquí xa pensabas un pouco na retirada ou contabas botar aínda 25 anos máis xogando ao fútbol? Non, eu contaba seguir xogando anos ao fútbol porque me encontraba ben, con 30 anos, pero acababa, bueno, a final de temporada, o 9 de suño, pois naceu Óscar, e entonces, pois, dixen, boa oportunidade, 3 anos para Santiago, tal, bueno, xa Galicia, xa acabo aí. Claro. A idea era esa, vir para Sigüeiro, vivir en Sigüeiro, entrenar no Compos, bueno, perfecto. Era perfecto, sí. Firmei 3 anos e...
Sí. E nada, son anos no que o primeiro ano en segunda marcas 5 goles, metes un doblete ao Levante. Gustavo 0-2. Supoño que prestou marcar o Levante. Pois moito, sí. Eso de que din que non se celebra, tal, eu celebrei no como si. Sí. Hombre, Que cabrón. E a ver, despois eu estaba no Compos, como non vou celebrar un gol co Compos? E tampouco lle debías... No. No, nada, nada. Levante. No, de feito tamén marchei un pouco mal a final de temporada do Levante porque os últimos 2 meses do Levante marchei, rescindín ali con eles de malas maneiras e fun ao Racing para intentar xogar a fase de ascenso, pero empatamos co Talavera que entrenaba Gori Manzano na Malata e non nos podemos meter na fase. Sí, está conectado. E que tal? Estaba Carlos Ballesta, xa o coñecías, el non chamábate Juanito, non? Sí, con el non había problema. O único problema é que, a ver, cando empezou a pretemporada, pois nun entrenamento lesionéme, o sea, nunca tivera lesións importantes, ese ano operéme 3 veces do brazo. Ostras, do brazo. Do brazo, aparte. Sí, de feito non me quedou moi alá. Ostras, pero por que caíches e... Sí, caín para atrás nunha xogada con Lluvera, non sei con quen foi, caín para atrás e, bueno, rompín a cabeza do radio. Ostras. Bueno, tuveron que operarme, pero non quedou moi ben aí. Ostras. Perdín algo de flexos de tensión, bueno, de pronación, aí andamos. Sí, bueno. Pero bueno, para sacar de banda valíame, portero non era, entonces... Non tan mal. Pois empezades a temporada con Carlos Ballesta, despois chega Goran Maric, que era, este era o pai de Maric, que estuvo no Celta, pode ser. Goran Maric. É el, non? É el. Sí, é el. Ah, é el, claro. Sí. Claro. Sí. Bueno, primeiro xoguei con el nos primeiros anos do Compos. É verdade. No ano de segunda do Compos. E non é a primeira vez que despois che entrenaría un compañeiro antigo. Que falaremos despois da etapa no Racing con Luis César San Pedro. Bueno, aí no Compos estaba Moure tamén, estaba Mella, que era o preparador físico, que os dous xogaran comigo. Certo, na primeira etapa. Buah, claro. É que mira ti, Gonzalo Mella, non? Sí. O pai de David e Marcos. Uf. E baixades... Era zurdo tamén, el. Era zurdo. No. Pero baixamos, foi un ano, a ver, jodido polas lesións, e porque estábamos xogando en Elche, tiñamos que ganar para salvarnos, pusémonos 0-2 con goles de Gudel, e ao final empataronnos, Buah. descender. É que tiña esa opción de manteros. Era contra eles, Sí, cara a cara. Claro, ibades ganando 2-0. Sí. Que faena. Foi unha gran decepción, pero bueno, hai que levantarse. Ao ano seguinte, pues, estábamos en segunda B E ascendedes, non? ascendemos. Sí, señor. Como foi o ascenso? É o ano que que lle gañades ao Barça B, non? Para ascender nesa segunda fase. Boa celebración. Estaba xa a masa social un pouco máis Unha celebración distinta, porque foi un ano complicado. Me parece que ese ano foi o que non cobramos prácticamente todo o ano, creo, non sei. O ano seguinte foi o descenso administrativo. Había moitos problemas, entonces foi unha celebración así diferente a primeira de... Claro, que o sea, subistes, pero xa sabíades que eso mellor sí, non iba eu ben, non? recordo que a celebración foi máis interior, máis para cada un, eu na casa, a miña familia, porque, bueno, era algo importante. A outra celebración, o primeiro ascenso, era de todos, máis viñades era de, diferente. Claro, un Compos de primeira, Claro, un ascenso sí. Era un segundo. pouco costaba, o sea, sí, claro, non era, era a situación non era a mesma. O ano seguinte, en segunda, facedes un gran ano, ainda así, non? Descendedes polos problemas económicos, pero quedades novenos, ti fas moi boa temporada tamén, non? Sí, ese ano fixemos moi boa temporada para as circunstancias tamén, porque estábamos claro, sin cobrar, sí. Iso contou no aquí Álvaro Varela. Sí. No, era complicado, pero ainda así o equipo competía e máis con bastante xente do Compos B, bueno, fixemos creo que un ano moi bo. Ostras. Si fora hoxe en día estaríamos aí cerca dos playoffs. Sí, do playoff dos descenso. E ti xa veterán, porque xa tiñas que 33 anos. Sí, a última temporada Compos 33. Sí, e temos aquí apuntado unha pregunta de seu anillo que di: que esperas do Compos no futuro? Porque, bueno, non sei se sigues un pouco a actualidade de Compostela. Ti consideras que é o mesmo club no que o que xogaches ti, este Compos? A ver, eu non estou agora dentro do Compos, pero os equipos cambian, está claro que non é o mesmo. Polo tema de refundarse. Xa cambiou de cando da miña primeira etapa a segunda xa cambiou, pero bueno, eu sí que considero que sigue sendo o mesmo Compos, sí, o Compos de todos.
pero non sei como está ahora por dentro. Iba moi ben na Liga, pero últimamente pois está... Gustache seguir a terceira, por exemplo? Sí. A ver, o meu fillo pequeno sigue bastante a terceira, sempre anda mirando os resultados e tal. Procuramos seguir un pouco, sobre todo os equipos donde estiven eu, donde estiveron eles, pois miran os resultados e tal, bueno. Empezamos pola primeira, acabamos na primeira al final. Cuidado, é que é verdad. Despois dese descenso administrativo do Compos, imagino que ti dis vou cambiar porque non cobrabades, non? E vas ao Racing de Ferrol na tempada 2003-2004. Como foi a saída do Compos? A ver, eu estaba facendo a pretemporada co Compos, pero sin contrato. Tiña de palabra, falara con Fidalgo para renovar, sí. Pero claro, que as circunstancias do club, pois, ainda non firmáramos o contrato. Claro. Entonces, eu estaba aí un pouco indeciso porque non sabía, entón falei co club, o club non me aclarou moitas cousas e dixen, pois, hai que marchar. En ese momento, pois, chamaronme do Racing e bueno. O Racing en segunda B estaba. Sí. E xa vivías en Neda ou estabas aquí? Non, eu estaba en Sigüeiro. Vale. Sí. Bueno, xuntáronse varias cousas. Eu compraron un terreno en Sigüeiro que ao principio era edificable, houve unha moción de censura no Concello e xa non era, entonces entre eso, o lío do Compos, chamamos Racing e dixo, vamos pa Ferrol todos. Facer a vida ali, non? E arrancamos pa Ferrol. E xa quedaches. A pesar do que dicías antes, de que en Ferrol tampouco che puxeron as cousas moi Xa, fáciles. pero eu sí que non son rencoroso nese sentido. Non é como o Duque, un tenor que digamos no Compos, que non son rencoroso, pero que me late la paga. Claro. E aquí, por fin, sacas a espiña que tiñas que che quedar clavado mellor co equipo de Ferrol un poquinho, non? Porque ascendedes a o ascenso historiquísimo a segunda división, non? Sí, era un equipo, Luis César de entrenador. Luis César de entrenador. Estaba Fabiano tamén de compañeiro teu, non? Tremendo. A verdad que, bueno, foi complicado porque incluso na fase de ascenso sin facer moitos puntos conseguimos ascender porque foi moi igualada, perdendo o último partido logramos ascender, que eso é curioso porque, bueno, decía Barbarín, que Barbarín fixo o penalti que meteu o gol ao Atlético Madrid B e ganaron eles, e decía Barbarín, fixo o penalti do ascenso. Claro. pero sí que foi unha liguilla moi asustada entre Sevilla B, Atlético Madrid B e nós. Xa, é que esas liguillas eran eso, tremendo, aparte con filiales que subimos con poucos puntos, pero bueno, sí que me quitei un... É que tiñes 37 anos e hai que decir que Luis César ten a mesma idade que a ti. Como era ese de ter un adestrador da mesma idade? Como Giralde C. Aspas, así. Dese rollo. A ver, con Luis César xa fora compañeiros, xa nos conocíamos, bueno, a relación era boa, non había ningún problema. E despois, cando estuve no Sigüeiro, era moito máis... Pasouche varias veces, non? máis vello que os entrenadores, pero bueno. Nada, aguantas... Bueno, o ascenso este imagino que en Ferrol sería a hostia, non? Sí. Pa a cidade e tal. Ascendemos en Madrid, e chegamos a Ferrol, bueno, festa, a verdad que... Ese día sí que... aí excediches, bueno, ese tío 37 anos tiña guardada a historia do Beasain, entonces ese día sí que me liberei un pouco de... Foi o día que máis celebraches da tua vida? Sí, ese foi o día que máis celebrei. Isto foi? O día que igual hai máis lapsus aí que... Claro, iba a decir, non quero pensar en como chegaría Juanito a casa. Sí. Isto non, que non cheguei a casa, me parece. Non volviches nunca. Eu creo que fun, non sei, a dormir a casa dun compañeiro, a verdade que esa noite sí que a celebramos. Joder. Sí, merecidamente, a verdad. 10 anos despois, 9 anos despois do outro frustrado ascenso. Que bo. E aguantas 2 temporadas aí xogando en segunda co conxunto departamental con 35 e 36 anos. Ti aí como atopabas-te ben, supoño, non? Xogabas bastantes minutos. Sí, xogaba bastantes minutos. E non pensabas, joder, non dicías, coño, teño 36 anos, non é normal isto. É que rendías. No, eu encontrábame ben. De feito, bueno, foi cando foi o da selección galega, tamén fun, e bueno, encontrábame ben, o que pasa que, bueno, ao descender, pois, eu pensei que o Racing que me iba a ofrecer para renovar, non foi así, entonces, pois, bueno. Voltiña, bueno. E o da selección que comentabas, o de fuches ao partido de Uruguai. O de aquí de Uruguai, non se fora eu. Esa, non? Sí. O sea, viches a Juanito correndo ali. Sí. Cosete, ese día sí que levabas. Sí. Mantiñas a velocidade? Sí, a ver, ainda manteño. Sí. Bueno, ao meu fillos xa non lle gano, pero no, pero
Pero a ver, esa punta de velocidade sí que é certo que cos anos vas perdendo, pero vas ganando mellor Inteligencia Outras táctica. sí, bueno, pois cando a tes que utilizar, cando non, gardas forzas, bueno, xogas cos cambios de ritmo. Quen mellor que a ti para dar lección sobre iso, realmente, porque joder, e despois, bueno, foi o teu último ano no fútbol profesional como tal, non? Despois xa baixas ao Narón en terceira. Como se dá esta situación? A ver, ao acabar no Racing e non ofrecerme a renovación, porque, bueno, cando había que falar co club, cheguei ali ao túnel dos vestuarios, estaba en directivo e dixeme, que vienes a polas botas? Eu dixen, bueno, viña a falar co club, a ver se renovaba ou non, pero vou coller as botas porque Xa vexo o que hai. Xa vexo o que hai. Joder, no, por que non crees que teres un collín tío as botas. importante no equipo? Un veterano, foi quizáis por eso, unha nova etapa en Ferrol, segunda vez, outra vez. Non sei, eu un mes antes tivera unha conversación con Isidro ali na grada na que me dixera que, bueno, que si quería renovar, que había cousas no vestuario, que igual que as tiña que contar, que non sei que tal, bueno, non sei. Creo que se me valoraba máis por algo deportivo que polo deportivo, entonces le dixen, non me interesa tampouco esa función. Entonces, cando ves que non que deportivamente o mellor non interesas tanto, pois digo, bueno, entonces o día que iba polas botas, xa iba polas botas. Pero bueno, confirmaron, claro. Collín as botas e marchei. Entonces tiven a oportunidade de firmar no Mirandés, tiven ofertas de Negreira, Órdenes, Cerceda, bueno, quedaba un pouco longe. Sí, todo quedaba un pouco, a ver, algunha sí que me interesaba, pero bueno, como estaba vivindo en Narón, pois en Narón estaban xogando xente que xogara comigo no Racing e sabía que iba a haber un ambiente no vestuario perfecto e dixen, pois aí vou. E fun para Narón. Acordaste cal foi o teu último gol no fútbol profesional? Pois non. Foi en Asturias. Non cais. No Molinón, nun 3-1, que vos ganou o Sporting. Desta temporada, na última temporada do Racing. Sí. Pois non sabía ni que metera no Molinón. A verdade que os recordos revolvense aquí dentro e ainda outro día, porque claro, teño a imaxen do Compos aquel que ascendemos de segunda B a segunda, da segunda etapa, que era un Compos serio, que xogaba ben, que tal, non sei que. Outro día o meu fillo navegando por aí encontrou un Oviedo B Compos. Bailástelos. Sí. O Oviedo estaba en descenso e nós para ascender 1-0 e non tiramos nin a portería e estuvemos vendo ali o partido e dixen, pero eu tiña un recordo do Compos que non era igual foi o partido tonto, sí. Pero como ese partido que mal xogábamos. O sea, tiña todo o partido, viches todo o partido. Sí. Que guai eso. Sí. Bueno, pero bueno, mal partido. Non sei como aguantamos todo o partido, a verdade que xa lle dixen, pa outra vez busca outro que non facías ninguna nada, non fixen nada en todo o partido, nada, diste, bueno, nin eu nin ningún do equipo, que ves o partido diste, pero como ese equipo, é que ves o partido diste, o que está para ascender ao Oviedo, non. Pero bueno, o fútbol é así. E vamos falar agora do fútbol que máis nos gusta, porque chegaches ao Narón. Despois desta 2005-2006, na temporada 2006-2007, pode ser? Sí. Con 37 niños, fichas polo Narón en que categoría estaba? Terceira división. Con 37 anos, deixas a máxima exigencia do fútbol profesional. Como se dá esta chegada ao Narón? A ver, a chegada é boa porque había moitos xogadores que coincidiran comigo no Racing e, bueno, coñecía moita xente. Está Manel, Fran Caínzos, Mella, Jorge Nano, bueno, entón a xente que xa tivera contacto no Racing, entonces por ese sentido ningún problema. Quizás o que máis me costou foi pois eso, ese cambio de terceira división, de entrenar polas mañás, bueno, claro, empezar a entrenar polas tardes, cambiar un pouco os hábitos, eso sí que me costou un pouco. E xogar en, bueno, que o Narón tiña de erva natural, creo, pero xogar en campos de erva sintético, esas cousas. Os partidos da casa perfecto, pero fora, bueno, costaba, non? Decías que tiñas así problemas co... Sí, eu cando había césped artificial sempre sufría. Porque claro, aquí sufría moito. Ti igual nunca xogaras en césped artificial, porque ti cando xogas en categorías máis baixas en base era de terra. Eu cando era chaval, o primeiro campo así de artificial que fixera me parece que era as Cancelas, pero bueno, eu cando entrenei nas Cancelas era de area, terra, area, non. Joder.
eran todos así. A Claro, Residencia, Brañas de Sar, bueno, por onde íbamos a entrenar co campus eran todos Lavacolla, bueno, Sí. todos campos. Sí, vimos que estás no Narón 7 tempadas e 6 delas son en terceira división. De feito, descendedes a preferente e ao ano seguinte xa volvedes a ascender. Que recordas daqueles anos? Que é o que te levas do Narón, da terceira división? Que nivel había? A ver, a terceira división era unha división bastante forte, con equipos potentes, ou anos que estaba o Racing, o Compos, bueno, había vos equipos. O equipo do Narón era un equipo competitivo que podía estar entre os 4 primeiros, bueno, de feito estivemos varias temporadas aí. O que pasa que era un club que non tiña esa aspiración por ascender. Quitando un ano que sí que nos metemos en fase, que Correcto. parecía, pero hasta lle chegamos a plantear a directiva si había que ascender ou non, non Como que non quedades interesaba sí, moito. como que non estaban convencidos de que fora bo pro club. E bueno, Pero en segunda vez, Foi unha sempre, pena. claro, hai que pagar, hai que facer contratos profesionales, hai que ir Sí. fora, hai que facer viaxes máis largos. Dixo aquí Cabrejo tamén que Cordes, que no seu día tamén era como que os escapaban dende o propio Xa. clube de non se pode Non, estender. Sí, e ainda así quedastes eso, 2007-2008 quedastes terceiros, que é a tempada esa que dis da fase de ascenso, e despois nas dúas seguintes, do 2008-2010 quedades quintos. Non claro, está nada mal porque tampouco. a sensación que daba desde dentro era que quedar quintos era a posición que se quería. Era como quedar os primeiros. Sí, non xogar o sea, fase, claro. quedar moi ben, estar aí, bueno, pa xente que somos un pouco competitivos e tal. Claro, e ti como vías eso, vindo de onde viñas? A min non me gustaba, eu creo que había anos nos que sí que se podía pelesar por estar aí arriba, incluso por ascender, pero bueno. Fua, ti xa con 40 anos, 41, a marchas do Narón con 43, o sea, aí non sei se estabas xa en plan, teño que deixalo, se te notabas peor, non sei. No, a ver, sempre Xogabas moito, joder. Sí, notábame con ganas de seguir, a pesar de que o último ano no Narón pois descendemos, porque, bueno, houve moitos problemas económicos, marchas de xogadores, bueno, foi un ano complicado. Competíamos os partidos, pero non nos chegaba para acabamos descendendo. Entonces, en preferente ofrécenme seguir, pero bueno, unha plantilla totalmente renovada, entrenadores novos, eu non me sentía con moitas ganas de... E un día coincidín ca directiva do Sigüeiro, que bueno, xente que incluso cheguei a xogar algún partido e que conozco de toda a vida, e deixarme... Por que non ves aquí a xogar a última temporada aquí? A pechar o círculo. Sí. A última temporada, dixeron, sí que te engañaron, ben. Sí. E bueno, cada ano era a última e foron varias últimas. 3, 4, 5, 6, 7, Sí. 8 temporadas, un Sigüeiro, botaches á final. E no Narón, por certo, coincides con moito rapaz novo que despois triunfaría no Racing de Ferrol porque era como club filial, non? Ou algo así. Bueno, cedía moito futbolista, non? O que pasaba é que os entrenadores que estaban no Narón, Luis Miguel e Chis, pois estiveran antes no Racing juvenil, coñecían moitos xogadores, entonces Pablo Rey. o equipo Ever. estaba en terceira, tiña un bo campo, entonces era unha forma Moi atractivo, non? de que se foguearan esos chavales na terceira. Quen foi o que máis te gustou de todos eles? Porque pasaron moitos e moi bons, Alex López. Alex López. Alex López. Eh. Bueno, vamos. Foi o que xogou en primeira. Claro, Alex López tiña, bueno, é que Alex López cando estaba no Racing, ele era cadete e viña a entrenar con nós. Ostras, sendo cadete. Sí, esa lle vi as cousas que diste, este chaval ten que tirar para arriba. O que non entendi nunca é porque non debutou antes no Racing, é porque non lle deron máis. Xa. Pero Despois volveu xa veterán para... Sí, é que en Ferrol é un pouco especial. Parece que tes que Facer ou máis. ser de fora ou facer algo por fora para que despois te chamen outra vez, porque pasoulle a Ever, a Alex López, a Diego Rivas, a todo o mundo. A verdad, que é de a verdad Ferrol. que sí. Primeiro, parte que teñen que demostrar fora e despois volver. É curioso, Non sei, E ti aquí en preferente con 40 e pico anos, 40 e poucos, o sea, como eras físicamente? Estabas mellor que... Estabas, bueno, máis ou menos ao nivel do resto de compañeiros e do resto de xogadores? Estabas por encima, estabas por debaixo? Porque claro, viñas de onde viñas tamén. Sí. A ver, eu encontrábame ben, non sei, houve un ano que perdemos un partido e o preparador físico, o entrenador mosquearon se puxeron, me parece, porque ali en Narón hai as pistas de atletismo. Puxeronnos ali, non sei se foron 12 series de 1000. E ti encantado facendo así. A ver, Tirando de uno, vosotros algo detrás. que non ten moito que ver co fútbol, pero bueno, Sí. foron 12 series de 1000 que
según eles non era castigo, pero ali botamos un clásico, encima os que non chegaban bueno, había que facer as series en 3 e pico, o que non chegara, pois quedaba de ver esas series. Bueno, unha cosa así. Quedaches primeiro, non me digas máis. Non, eu pois aguantei, a ver, sí que había series nas que había algún novo aí tirando diante, outras veces viñan outros, bueno, pero normalmente pois estábamos 3 ou 4 que íbamos aí en todas as series. Entonces, nese sentido, nunca me sentín inferior físicamente. E sentías o respeto da categoría, dos rivais? De decir, buah, este Juanito, o que xogou en tal, ou mira, o que sigue aquí xogando, non sei como te trataban os rivais, ou te daban máis caña. A ver, hai de todo. Eso vai ca persona, eso. Encontraste xogadores que sin ti dicir nada xa che din ti de que va, non sei que tal. Xa. Claro. Non te conozco. E sin embargo hai outros que pois ao acabar o partido pois foi un placer xogar contigo, non sei que, nunca pensei e tal. Bueno, encontraste de todo, a ver, como na vida mesmo. Enfrontaste a eses anos a Cabrejo, no lateral e ti de extremo? Estou pensando. Pois supoño que sí. Supoño que sí. Ollo, El cando andaba por aí no Ordes e así. No Ordes, no Negreiro, amigo. Sí. Non, seguro, sí. Eu penso. Supoño que sí, pero non sei. Son tantos anos que algún ano tenías que quedrar. Se me cruza todo aí un pouco. Moitas veces os meus fillos pregúntanme tal xogador, que tal era? Eu poño a pensar e digo, non sei como xogaba. Claro. Sí, solo te quedas con detalles así, porque son tantos compañeiros e tantos rivais, e ao final xa non sabes nin como xogaba. Claro. Tache pasado algunha vez que che veña un a saludarte, o mellor que xogara contigo, non te acordas? Cando fun con Narón a Negreiro unha vez, vai, son paisano da grada, salúdame, non sei que, eu... A ver, fálame algo máis, porque tal, ao final sí que souben era, pero claro, xogara con el no Souvenir de Compostela e non o volver a ver hasta no Narón, 30 e pico anos, claro, el xa non tiña pelos, ti seguías igual, pero claro. Claro, el seguía a mellor véndome a mí, pero eu non o volver a ver a el, entonces, buah, que heavy, sí que me costou. E non había redes sociais antes. Claro, non había nada. Claro. Non vas vendo a evolución, como vai. É verdade. É así. E que, volver a onde todo empezou, volver a Sigüeiro, en primeira autonómica, como foi? Con 44 anos firmas ali. Que a idea de volver logo unha temporada ou dúas ou así. Para pechar o circo. Sí, que a idea de... A idea non era facer aí unha outra década de fútbol. Non, a idea era xogar un ano. A ver, sí que na miña mente estaba a conseguir un ascenso ou unha copa. Ao final conseguín as dúas cousas co Sigüeiro, e eso sí que me enorgullece, pero bueno, nunca pensei que fora a estar tantos anos, a verdad. Pero despois van pasando, e claro, acaba a temporada, como te encontras? Queres seguir? Bueno, como te encontras? Queres seguir? E así, ano, o único que acabou pois con matrimonio foi o COVID. Totalmente, é que chega a temporada 18-19, consigues ese ascenso do que falábamos, que supoño que ese día non te desgobernaches tanto como co Racing de Ferrol, a celebración, pero... Non, xa tiñan... Pero deixache pero bueno, metémonos ali no pilón de Sigüeiro na fonte, bueno, hubo celebración, sí, estuvo ben. E despois ano en preferente, pero justo chega a COVID e é como que para un pouco a túa para os pés. Foi como para un pouco todo. A verdade que despois ano seguinte empecé a pretemporada outra vez en preferente co Sigüeiro, pero ao final o Sigüeiro renunciou a participar, entón quedou todo aí, así que eu estaba incómodo porque xogar o último partido da miña carreira sin saber que era o último. É curioso que o COVID, bueno, sempre me quedou aí dicindo con 50 anos, cando veo o COVID tiñas 50 anos, Juan? Sí, ainda era un rapaz. Xa foi tempo. Pero sí que me quedou ese de decir, non é o momento de deixalo, pero bueno, se non queda máis remedio, pois habrá que deixalo. Sí, pero The Last Dance. Sí, ainda tu veches aí na 2022-2023, ainda tu veches outra aventura máis. Esta sí que foi dun ano solo, no Cultural Maniños, cos teus fillos. Sí, aí, bueno... Convenceron teles para volver ou como foi o tal? Con 53 anos. 53 anos, non era moi difícil convencerme, porque eu... Bueno, sí, xa estou por vendo. Eu non estou retirado, eu as botas non as colguei. Ollo. Oye que van chamar. Eso dicía una Emery tamén moitas veces, decía, yo non soy jugador retirado, yo... Sí. Soy un jugador sin ofertas. En ese caso, pois bueno, teño as botas están nunha estantería, non están colgadas. Sei que non vai haber ofertas, pero
Bueno, Bueno. A terceira autonómica non te lías, non? No. No. Ahora é moi difícil que Non, me, é o rápido que me de líen, Neda, non? pero O rápido cuando de Neda. É o rápido de Neda. Sí, o rápido de Neda. Ollo, o No. rápido de Neda, No, pero no momento ese, pois sí que tiña ganas de, bueno, de xogar un pouco máis, como estaban os meus fillos ali, pois o club un día falando, tes que entrenar un equipo da base ou tes que vir a entrenar ou xogar, bueno, eu dixenlle, entrenar non me gusta moito, agora de xogar. Claro. Sí, xa decías antes, Eliáronme. non? Que adestrar Sí. mellor non? Entonces, firmei, costoume, a verdade é que levaba un ano e pico sin xogar, ainda que salía a correr, eso pues non é o mismo. Xa. A mãe estaba traballando nunha empresa de salinería, 8 horas pola mañán, pola tarde a entrenar, bueno, foi un ano complicado porque empecé a entrenar e eu notaba que non podía sprintar, que os esforzos que os tiña que regular moito, non me encontrei ben hasta casi final de temporada. Pero ao final atopaches de ben, non? Sí, ao final de temporada xa me notaba outra vez a ser un pouco... E de extremo? Ou xogabas Sí, máis? sí, Extremo. extremo. Sei que eso é curioso tamén, porque normalmente os xogadores cos anos pois van Reconvirten. collendo posicións máis centrales, normalmente ou indo hacia atrás, non? Ti sempre xogaches un pouco no mesmo sitio. Sí, eu desde que me puseron aí na banda aí quedei. Foche quedando. A ver, eu na banda estaba cómodo, porque por detrás non tes ninguén, tes a línea. É o línea que está aí encordeando un pouco, pero tes a línea de banda que non molesta, sabes que non che van a ir por detrás, entonces xogas ca distancia do defensa, se está moi apartado recibes ao pé, se ven cerca corres, se che mandan non máis. Chega a línea de fondo, centras. O fútbol é moi fácil. Sí. O fútbol é fácil, decía, sí. Que cos teus fillos que tal? Porque Óscar vimos que, bueno, medio centro central, que xogan, están agora os dous outra vez xuntos no Cedeira, Sí. e o pequeno, bueno, Óscar ten 25, Ipi, chamanlle Ipi. Sí. Chamas Iván. Chamase Iván, pero bueno, de pequeno o irmán chamaba Ipi e tal, bueno, aí lle quedou, gustalle máis Ipi que... Joder. Vimos que este ano pasou 9 tanzos, que marcara 15 goles en preferente co Miño. Non sei, tivo unha lesión grave, pero non sei que tal os ves, así como xogadores. A ver, que un pai que vai a dicir do fillo, non? Pero sí que entenden o fútbol, o maior é un pouco máis xogador de equipo, máis defensivo, máis con, bueno, virtudes de facer xogar os demais. O pequeno un pouco máis parecido a min, xoga máis en banda, máis de desbordar, máis de chegar, ten máis gol que eu. Ostras. Ese ano no Miño, 15 no Miño goliños. meteu moitos goles, o que pasa que, bueno, pois Tivo mala sorte. tivo mala sorte con as lesións, e agora está outra vez retomando. Sí, Bueno, pero está que xogando partidos. Que tal leva a roda aos xonllos? Porque lesionou os dous días, non? Sí, cando era juvenil a perna esquerda, 9 tanzos a perna dereita. A ver, está ben, non ten molestias, faltalle coller esa confianza, porque Claro. ahora mismo me parece que van 11 meses da operación. Bueno, Claro. bueno, ainda lle queda, pero bueno, está. Ten que O poñelos... importante é que non ten molestias. Claro, e as pernas que lle queden ben fortes. Que importante é o da saúde, porque ti decías antes que unha das poucas lesións que tuveches foi esa do brazo, e non falaches de ninguna lesión máis, non? No, tive en estado brazo toda a entrevista. que, bueno, que encima, a ver, sendo mala suerte de lesionarse, lesioneime a principio de pretemporada, entonces en setiembre xa estaba xogando, prácticamente non me perdín partidos. Despois, cando volveron a operar, pero ao mes xa estaba outra vez Pero disponible. Non bueno, recordas outra lesión que tuveras nos teus 30 anos de carreira, A ver. Sí, perder o fermo. algunha ruptura de fibras Xa. despois dos 30, antes dos 30 non. Antes dos 30 nada. Antes dos 30 non corrompí fibras. Despois dos 30 algunha que outra, algún esguince, pero Vaya vez. nunca lesións de máis Xa. lesións de máis dun mes nunca, excepto esta do brazo. E iso sempre te coidaches moito, imagino, non? Ou Sí, non? bueno, a ver, para min non supuso ningún esforzo. A ver, eu non digo vou facer isto porque non, simplemente teño uns hábitos que igual son hábitos saludables, sí que me axudaron a, pero non porque diga teño que facer isto, teño que, a ver. Pero bueno, axudan. Cas comidas Sí, que pero- meteslle comida de todo tipo, comes ben, Non, sí, eu creo que como ben, pero bueno, gominolas. cando era máis novo igual comía peor.
Chucherías e así. Chucherías, o regaliz sí que me gusta. Oye, guilty pleasure, Unha película no cine sin regaliz non... É que temos aquí unha pregunta que a que se debe a túa longa trayectoria. Supoño que, bueno, irá un pouco o que falamos, un pouco eso, pola Sí. sorte, pola xenética, polos hábitos, un pouco A ver, todo a eso. xenética dos meus pais supoño que influirá, a vida que levei, os hábitos, sí, a ver, comer non é que comera tampouco, sempre fui un mal comedor. Despois cos anos, pois bueno, ahora como mellor, pero O que che poñen, sempre me gustou moito entrenar, bueno, estar ben físicamente, gustame todos os deportes, sempre fixen cousas, e depois o feito de empezar tan tarde a competir aos 15 anos, pois igual tamén me beneficiou. Antes dos 15, ahora os chavales empezan con 3, 4 anos, digo polos meus fillos que empezaron 4, 5 anos, xa se especializan en fútbol, bueno, Xa. nos daquela antes dos 15 anos, pois Chegábamos un a día todo. ibas a nadar, outro día ibas a xogar a tenis, outro día ao béisbol, outro día a bicicleta. Igual traballabas máis toda a musculatura, eso tamén axuda, non sei. Pode ser máis Había que facer un completo estudio todo. e Xa. Pode ser. Sí. Pasa, bueno, temos unha última pregunta aquí desta parte que di Martín_4 que di: adoita dar consellos futbolísticos aos seus fillos? Un saúdo dende miño. A ver, máis que consellos, sí que falamos moito do fútbol, de como interpretar as xogadas, de como... Pero non son consellos, despois eles que collan o que queiran. Eu dou o meu punto de vista, a miña muller dá o seu, e cada un deles dá o seu. Bueno, Quen sabe máis, ti ou a túa muller de fútbol? Home, eu creo que ela viu máis partidos que eu, Sí, en serio. Sí, porque Viute a ti moito, viu evidentemente. moito. Eu vexo desde dentro, pero desde fora ela seguramente viu máis partidos que eu. Ostras. Leva toda a vida conmigo Ten que gustar o fútbol tamén. Dende ten que fora, gustar, claro, aínda que non lle se gustara está jodido. obligatoriamente, no, pero sí que lle gusta, sí que lle gusta. Sí que lle gusta. Bueno, mira, aí menos mal. Pasamos as preguntas da audiencia. Pasamos as preguntas da audiencia. Bueno, Só temos unha, creo. Bueno, eso sí te preguntaremos despois. Xa sei por onde Sí, vas. te preguntaremos despois, que teño curiosidade. Sí, preguntas da audiencia. Que Barsete, pregúntanos, pon aquí chapaza histórica, supoño que vai dar el que pregunta. Pregunta, con 56 anos e case tantos de carreira futbolística, marcarías un carro de goles. Con cal gol te quedas? E despois, a segunda parte da pregunta, que é club máis profesionalizado no que estiveches, tendo en conta os regionales tamén. Non creo que o Narón Non creo, pero bueno, non sei. Pois eso, con que gol te quedas e despois cal é o club máis profesional no que estiveches? Vale, gol, o fácil sería decir o Do Camp Nou, Barça, pero eu sempre digo que me quedo co 3-1 do día do Compos o ascenso a segunda. en Santa Isabel. Ese día, a ver, era un paso hacia o profesionalismo, era, non sei, o culmen dun grupo de xente que veíamos desde terceira, non sei, Que bonito. era moi especial. Entonces, ese día, mirando para atrás, é un dos máis bonitos, non é o que recordo. O do Barça está moi ben, sabes? Non está mal, A repercusión non que está mal. No Camp Nou. tivo. A ver, eu sempre que xoguei no Camp Nou marquei e ganamos. Así que... non o poden dicir moito sobre Cuidado. E o club máis profesionalizado, que dirías? Home, non sei, é que o fútbol de antes era... O Claro. Betis, quizáis. Que complicado. Pero o Betis, chegar ali a aquel vestuario de cemento, ir andando por unhas leiras a entrenar ali nun campo que había ali. Eu non son ni medio consciente. Sabes? Igual casi o Depor, porque ainda que, bueno, ibas a entrenar a torre e tal, pero bueno, a infraestructura do club, Sí, eu creo que sí. Adestrando na torre, que pasaba ali a xente como a... Bueno, pero o campo estaba moi ben, Sí, estaba sí. moi ben, daba gosto. Ali ou na grela, a veces entramos na grela. Pero bueno, creo que Na a nivel de club o Depor estaba feito para medrar, Sí, señor. Pois despois desta parte da charla, imos seguir un poquinho máis, Juan, e vai entrar Eros cunha sección que é un pouco máis distendida, creo que che vai gustar. Pasamos ao Furancho Furiño. O Furancho Furiño.
Moi boas, Eros. Que tal? Como estamos? Ni a máis por aquí traendo risas e diversión. Que traes para Juanito? Pois nada, traemos como sempre ese test mítico desta sección. É un xogo Non o vin, de vamos ver que cualidades cumplirían os compañeros de Juanito. Así que, moito ollo. Pero, como sempre, empezamos por un hobby de Juanito amigo. Bueno, ahora mismo as carreiras de montaña é algo que me apasiona que bueno, que entreno 3-4 días a semana e se podo competir o fin de semana nas carreiras, pois é ahora mismo o que máis me gusta. Cuidado cos tobillos aí, non? Aí hai que ter cuidado. Bueno, hai que andar, traballo de propiocepción, traballo de musculatura para o pé, que tiña que facer máis, pero bueno. Nah, tipo la xenética que tes, malo será. Pero bueno. Cal é o mellor momento que viviches nun campo de fútbol? A ver, os mellores momentos sempre, por lo menos a nivel personal, sempre son cando consigue algo o equipo. Entonces, nos momentos que consigues títulos, bueno, títulos, neste caso de Copa co Sigüeiro, ou senón cando consigues pues, un ascenso, non? Os ascensos son o máis bonito que pode haber, porque é o premio a toda unha temporada, a toda unha trayectoria, entonces, pues bueno, estás contento ti, está contento os compañeiros, os entrenadores, o grupo, a afición, todo. Entonces, creo que os ascensos son os mellores momentos. Si me dis que escolla un, pois escollería o do Compos. O primeiro. O primeiro Compos. É o peor? O peor momento? Peor momento, cando pensas que podes conseguir algo e non... A nivel deportivo, digo, dos peores momentos o día que non conseguimos ascender contra o Beasain, co Racing de Ferrol, ese é un dos peores momentos. Despois, bueno, os momentos poden ser as lesións, pero neste caso, pois eu non te bates moi mala sorte. Entonces, por aí librouse. Librei. Un ídolo da tua infancia? Juanito, Juan Gómez. Eu era... O Juan Malo. De pequeno... El, digo. De pequeno era do Madrid e, bueno... Eu son da esa época Juanito Santillana. Chámate Juanito por Juanito do Madrid tamén un pouco. A ver, chámame Juanito porque meu pai era Juan, entonces, pues bueno, Juanito. E despois, unha vez que tes ese nombre, meu pai era do Madrid, claro. veía moitos partidos do Madrid, bueno, Juanito. Empecé a coleccionar. Había moitos condicionantes para que seguise sí, con bueno, gustábame tamén como xogaba, claro. Se che cantaban Illa, Juanito Maravilla. Ali, bueno, no lino balado. Eso cantaban yo a él, pero algunha vez tamén a min. Home. Cal é o teu guilty pleasure? Teu placer prohibido? Algo que a xente o mellor crea que non che vai gustar nada e que a ti che encanta. Non me metas términos novos, a mí me falan. Pero, non sei, un placer prohibido. Algo que che guste que a mellor non debe. As regalices, por exemplo. As regalices. Home, si, regalices. A verdade é que se abre un paquete de regaliz, sea do tamaño que sea. Acábalo. Sí. Comedor de regalices, Juanito. Sí, podese dicir que sí. A ver, procuro non comprar, porque se compro sei que o acabo. Entonces, a mí pásame con solo compro cando vou ao cine, sí, pero sí. Alguna vez despois dun partido co Sigüeiro, pues, de arrancar para lá, vas na autopista, que fas? Pues, comer regalices. Que non te pilla guardia. Hasta que se vacía a bolsa. As vidas ou as normales? Cales son as que máis As negras ou as de cereza, as normales. As que normales. non teñen relleno ni nada. As de toda a vida. clásicas. Sí, moi ben. E molaría ahora sacar do bolsillo. Pois temos isto para pero non. Sería histórica. Por certo, as do Mercadona están moi boas. Para min as miñas topo. Y mencionando marcas outra vez. Joder. Bueno, eu tomo nota. Cal é a túa comida favorita? Non valen as regalices. A ver, comida favorita, non sei. Se nos poñemos en plan caseiro así, unha tortilla ou uns ovos fritos con patacas ou con arroz, se nos poñemos un pouco máis exquisitos, os percebes. Cara, amigo. Eu non os provei. No, en serio? Entonces, podemos poñer de primeiro prato percebes e segundo unha tortilla. Percebes xa me vale. O malo que teñen é o precio. Do resto son pipas, macho. Sí. E a tortilla con cebola ou sin cebola? Sí. Eu sempre digo que a tortilla como se inventou. Inventaríase primeiro sin cebola, porque se se chama tortilla o de con cebola vai despois. Sí, auténtico. Visto así. Cal é a maior ensinanza que che deron?
Na vida, non? Pero a nivel de Vital. de entrenadores non me deron moitas, pero bueno. Arsenio, que sí. A nivel vital. Arsenio en pretemporada en Villalba unha vez. Eu igual non xoguei por eso, porque collí un cacho de pan de máis e niño, pan, no. Bueno, igual levaba razón. Igual por eso non xoguei. Dixo estelito. Estelito comendo pan. No. No, pero con Arsenio sí que... A ver, porque chegaba o fin de semana, poñía a convocatoria, e na pizarra sempre escribía algo, e moitas veces poñía comida sana e buen descanso. E a verdade que así é, que se cumples eso, xa tes bastante. Aí está Arsenio sempre na nosa memoria. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches e por que foi tan anecdótica? Hai moitas aquí. Aquí hai moitas. Eu non sei Aquí- cantas viaxes faría Juanito polo fútbol. Xa. Se poñemos A ver. 50 kilómetros, cuidado. Sí, aparte nos anos do Compos que non había cartos, viaxábamos o viernes pola noite, arrancábamos hasta Almería, En bus. chegábamos ás 11 da mañán, estábamos tirados todo o día por ali, igual o sábado entrenábamos nun pabellón, xogábamos o domingo, competíamos, ganábamos, bueno, Me cago en tal, volta para aquí, parabas a desayunar aí na Bañeza, ou sabe Dios donde, pa. Mm. A ver, esos viaxes eran complicados, pero a ver, hai un co Compos, pero na primeira etapa que me parece que foi a Ávila, ou non sei. Bueno, había neve á volta. Pasamos a noite no autobús porque estábamos sin cadeas, e ali na Bañeza, ao lado dunha gasolinera, e esa noite sí que foi un frío que nin Dios. Eu puse un pijama por encima do chándal, tumbeime ali, e claro, estaba o bar da gasolinera aberto, e a xente baixaba, subía, tal. A tomar os cuba libres. Bueno, tomaban café, pero igual levaba gotas. Había que templar O entrenador era... Era gotas con café, non? Sí, Café sí. con gotas. O entrenador era Santos, acórdome que... bueno, Gelo, que era Gelo era un artista, un compañero así, hai que telo sempre no vestuario porque ríaste con el. E claro, baixou a tomar moitos cafés. E nunha destas, bueno, a Santos chamábamos Nécora de... Nécora. Sí, Nécora? Sí, Sí, Nécora. E non lle gustaba nada o amarillo. E Tiñas Gelo, nunha destas baixadas que foi a tomar un café, volveu cun cangreso de plástico amarillo. Que boa. Todo aí, sacarme este bicho de aquí, non sei que, bueno, toda a noite así de cachondeo, a verdade que, bueno, deses son momentos que recordas despois de moitos anos porque, joder, dis, tío, toda a noite nun autobús, que, pero ao final, entre risas e tal, pues, Quedas con eso, ibas pasando, sí. Gelo era un que estuveron no Celta antes. Sí, sí. Un tío impresionante, bueno, que físicamente era hostia, que pasa que cando veo aquí a Compos, pois, bueno, Estaba por retirarse. Tiñan a rodilla bastante tocada, pero aínda así, a maneira de quentar que tiña, Que facía? botabas alcohol polo corpo, e empezaba ali nos tabiques que dividían as duchas do tal, no vello Santa Isabel, empezaba a facer así, pum, pum, temblaba toda a grada de Santa Isabel. Eu dicía, pero que quentas así? O choque. Collía o dedo, pegaba co dedo aquí no corazón. Mi madre, eu xa escapaba del porque claro, sí. Depois había ali un aparato para poñer corrientes cando tiñas así molestias tal nas pernas tal. Como estivera Gelo no vestuario, viña ali e subía yo o chisme, pegaba un latigazo. Buah, que deso tiña que haber compañeros así Pero era eso que cando estaba no Compos Gelo estaba tranquilo, pero creo que Tiña que ser un demonio. en anteriores vestuarios que estuvo de clavarlle o zapato na madeira aos compañeiros, de meterlle ovos e cando iban poñer o pé romper o ovo dentro do calzado, bueno, contaba historias que Buah, pero a de quentar pegándose. Sí, sí, eso. Sí, sí, no, Botándose pero alcohol, bañándose en alcohol. pero uns golpes as paredes que temblaban, Sí, E sí, despois podo daba imaginar. checo dedo, pero eso era como un martillo, Claro. Buah. E de cabeza, Menuda bestia, ¿no? menuda bestia, mi madre. Eu non quero pensar como sería no momento De culmen da súa carreira. física. Bueno, de feito marcou a Maradona, Claro, que- e Maradona felicitou, non? Sí, sí. Ostras. Nos 80 en plan no Celta, se Sí, un sí. artículo de que o marcara e que Maradona Sí, sí. Te imagínate. No, no, Cheguei era- consigo a patadas, pero marcaches Era un portento, e despois como persoa Imagínate Gelo, facendo yo así uno co dedo a Maradona. Tiña que vir Gelo por aquí. Ostras. Pois ese tamén sería, ese sí que ten anécdotas, Sí, no. Mi- Onde anda Gelo, sabes?
Donde é? Fai anos que non o ves. A última vez que o vin foi nunha comida que fixemos así de, bueno, que temos un grupo de Compos 91 deses anos e a veces juntámonos para comer ou así. Nunha desas sí que estaba Gelo. Ele se de aquí Sí, do barrio de Vista Alegre. É de Santiago. Cando foi o ano pasado dos actos do club. De Vista Alegre. No, Sí, todo sí. porque ele inicialase ali. Mira ti, pois ollo Gelo, Tiña que vir, despois de Tiña que vir. Xa nos pasarás o contacto. tiña que firmar esa parede do vestuario. Imagínate de Santa que Isabel. aquí- Aquí me pegué yo. No. Ele igual nin se acorda, pero a min chamaba a atención, era un chaval, e ali Ou ti imagínate que ven aquí, chega, o primeiro que fai é pum contra a parede, quentando, destroza todo. Vai, tira Reventa cas todo. camisetas todas. Reventa todo que está de pladur. Isto non... Cal foi a maior celebración que che deu o fútbol? Dixetes antes a festa Sí. do ascenso. A ver, os A ascensos. do Racing pero- de Ferrol. A do Racing de Ferrol, bueno, foi como celebrar doblemente porque tiña esa espiña clavada, pero bueno, a celebración co Compos, A mellor. ese primeiro ascenso Sendo de un segunda B a rapaz. segunda, Sí. pues, Cal foi esta xa un pouco fora do temario, digamos, cal foi a oferta máis exótica que che puido chegar en, claro, en 30 e pico anos de carreira? Porque de España nunca saíches. no, un ano o que che comentaba antes, si un representante que eu creo que non era moi de fiar, díxome que se me apetecía ir a xogar afora, díxeme, bueno, depende, e díxeme Azerbaiyán. Sona ben, Eu xa estaba casado, xa tiña Carabajo. fillos e a verdade é que non... Eso que foi? Que dixetes? Que fora a sair do Racing? Despois do Racing? Non sei se foi estando no Racing ou no Compos, non sei. Eu sei que un día acercouse un representante e díxome eso, pero foi a única vez así que me falaron do estranxeiro, pero nunca me... Ah, non preguntaste o equipo, nin... Nada, non preguntei O nada. Bakú, o Inter Bakú. No, No, eu Carabajo. unha vez que non Carabajo. que lle digo que non a algo, pois un ano estando co Racing tive unha oferta do Málaga e bueno, eu dixenlle que non, que seguía no Racing, que para ir a segunda vez que quedaba o que che dicía antes. Eu en igualdade de categoría prefería estar en Galicia. E o do Málaga, o secretario técnico insistíndome, déjame hacerte la oferta. E digo yo, no, prefiero non sabela porque que va a ser moi... prefiero non sabela porque xa decidín quedar no Racing, así que Buah. Málaga... non sei a que me iba a ofrecer, pero Entraba ben un Málaga. Xa. Debese vivir ben ali. Sí. ese Málaga despois chegou a onde chegou. Pero bueno, Primeira e... son decisións que tomas. Non hai que darlle voltas porque senón toleamos. Sí, está claro, está E se claro. tu lees ele, imagínate nós, que non chegábamos en ningún sitio. Aquel ano que non fichei no Palas en vez de No Palas, Santis. ese que era que... Ese foi un error. Nah. A que tres excompañeiros levarías a gastos pagos a Punta Cana? A Gelo. Gastos pagos por unha entidade que... Que non eras ti. Cafés o que ti queiras. A ver, non sei. Polos Illuminati. Os Illuminati pagan todo. A ver, incluye todos os ex compañeiros, non? Sí. Todos. Sí, É difícil, bueno, pois, sendo como son eu, levaría os meus dous fillos. Esa mola. E falta Son alguén os aí. compañeiros, vale, non? A túa muller non a podes levar que non me... somos de gustos parecidos, entonces creo que pasaríamos ben. Falta un, Falta un. E non podes levar a muller porque non xogou Como contigo. falta un? Falta un, son Cantos? tres. Son tres. A ver a quen metes aí, a Gelo, para que os levante os dous. Veña, metemos a Gelo, para que nos leve de festa. Claro. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? Contou algún xa, non? Bueno, non sei. A ver, Hai moitos... sí, vamos a... Pode haber moitas cousas. Sí, a ver, Sí, vamos a... Sí, a volver atrás no tempo hasta a época de souvenirs. É que supoño que por aí habería máis eu cousas. estaba no Sigüeiro. Sí, no Sigüeiro. E iba ca selección de Santiago a, bueno, a xogar a competición. E ao final, chegamos á final en Porriño contra Orense, me parece. Bueno, os recordos... Sí, bueno, entendemos. Sí, bueno, o feito é que a anterior final de infantís alargouse, non sei que pasou, nós empezamos un pouco tarde, non había focos, entonces, non sei, un iluminado dixo no descanso. Un iluminado. Sí, dixo no descanso, tiramos os penaltis no descanso para non perder tempo, por se acaso empatade. Hostia.
Estábamos 0-0. Entón dixemos, bueno, pois no descanso tiramos penaltis. Eu tirei penalti, metí, bueno, ganamos nós aos penaltis, claro. A segunda parte condicionada. Claro. Como quedou o partido? 0-0. 0-0. Ostras. E quedamos campeóns. Que cousa máis rara. Hostia, Despois Eu cheguei- iso nunca oí, Claro, ¿no? despois cheguei a Sigüeiro, estaban, bueno, porque aquela non había ni móvil ni nada, cheguei a Sigüeiro ali ao bar e estaban todos que xogaban comigo en Sigüeiro. Que, como quedaste tal? Vai, ganamos a penaltis. Xogaste o partido inteiro? No, cambiaronme na segunda parte tal. E, entonces que os penaltis? E dixo, eu metín o meu e tal. Pues, como metiches penaltis se non é o partido inteiro? Son cousas que... Non te sentido Ostras, eso sí que nunca. Ningún, No. Que boa, Sí, señor. Ostras, que animalada eso. Madre mía. Cal foi o adestrador que máis te marcou? A ver, eu antes falaba de Pechas, que foi ese primeiro adestrador. Solo estive un ano con el, bueno, pero sí que me dou esa primeira oportunidade de xogar a nivel senior. Despois Santos, foron 3 anos con el de continuos ascensos e de progresión. Bueno. Senio. No. Estábamos falando para ben ou Sí, para sí. mal? Para ben. Bueno. Quedámonos con... Que te marcou, E hai algún adestrador da túa época, que nunca te adestrara, pero que che gustaría que te hubiera adestrado? Ou non hai ningún? Seguro que sí. Sí, a ver, eu cando cheguei ao Racing de Ferrol, anteriormente estivera ali Fernando Vázquez, e despois Fernando Vázquez foi o que me chamou para ir ao Compos cando non fun capaz de ir. Fuá, que boa. Sí que me queda aí esa... Xa, aparte, podestes casi coincidir varias veces. Sí. El tamén estuvo no Aparte, Betis. ten familia en Sigüeiro, e, bueno, xa coñecía, e sí que me quedou aí... Porque creo que ademais é un entrenador que ten moitas cosas boas. Sí. Quedoume esa pena, pero bueno. Sí, sí. Cousiñas. Que obxecto de fútbol gardas con máis valor? Si, un obxecto. Pode ser un ou varios. Ou varios, sí, tú... A ver, gardo moitas cousas. Claro. Gardo a roupa dos equipos onde estiven, chándals, incluso bolsas, camisetas non moitas, unha ou dúas por equipo. Si que as gardo con cariño. A que máis cariño lle teño é unha que cando volvín para o Sigüeiro nesta última etapa, un chaval que xogaba conmigo en juveniles, que é veciño meu, José, pois díxome, joder, eu sempre xogaba con esta por debaixo, tal. Era a primeira camiseta que eu utilicei no Sigüeiro, nos souvenirs, que sabiña de cando non lle valían os maiores, que estaban un pouco vellas, pasaban para os souvenirs e tal. Bueno, pois ese número 7 teño eu, e, bueno, xoguei algún partido con ela por debaixo e todo. Ese sí que lle gardo moito cariño. Ostras. E algunha intercambiada? Intercambiadas, a ver, nunca fun de... este que é famoso, vou a cambiar, non? Eu cambiaba a camiseta pois con Michael, con Casquero, xente que xogara comigo, sí, con Losada, teño así algunhas, Xavi Roca, bueno, gustame máis ter camisetas recordos, de algún sí, compañeiro compañeros, que significa algo, máis que, pero bueno, teño tamén unha de Eranio, que xoga no Milán, que ainda que non xoguei aquel día, pois, bueno, conseguín as camisetas. Ese día sí que quería de Varesi, pero cando me acerquei a Varesi, viume así con chándal e tal, non xogara ningún minuto, e dixo, quen é? Estou pensando, contra Varesi, cando? Como? Que non me... Milán, un Depor Milán amistoso, en pretemporada. Eu acerqueime a acabar o partido a Varesi, quixen a cambiar, e Varesi mirou así como dicindo, este será un recolle pelotas, ou que sei, e non... E depois pasou Eranio, a Eranio sí que ya cambiei, e bueno, ese teño na casa tamén é un bo recordo. Sí. Falando de recolle pelotas, acabo me dar conta que hai unha pregunta que non dixemos, non me acordo quen a facía, pero decía que sepas que os recolle pelotas da Malata que te temos moito cariño. O sea, entello que era un recolle pelotas da época e dixo eso. Non sei se tiñas bo rollo co recolle pelotas. A ver, eu procuro ter bo rollo con todo o mundo, non? Toda a xente que me pediu unha camiseta sempre intentei conseguila, ou se me pedían entradas ou que fora, nese sentido, bueno, pues, cos chavales de Ferrol, incluso cando cheguei ali fixeron unha peña o meu nombre, bueno, sempre tiña unha boa relación, e a xente de Ferrol, pues, eu síntome querido, eu quero moito a xente de Ferrol, de feito que debe vivir ali tamén. Correcto. E por último, como queres que te lembre o fútbol galego? Esta é difícil Pues, non sei. Non sei, eu, a verdad que non é unha cosa que me planteo. Non sei, prefiero que me recorden máis como un bo compañeiro que como un bo futbolista, porque ao fin e ao cabo
as persoas seguimos adiante, a etapa de futbolista acabas. Bueno, imos co xogo. A ver que porque traes, a túa carreira dá para facer unha película. A verdad. Ou varias. Ou varias. Unha triloxía. Unha triloxía. Esa. Pero queremos ver se se cumple o teu apelido. Imos facer o índice da amizade. Vai ser moi sinxelo. Imos poñer diferentes cualidades de que poden ter amigos e ti tes que poñerlle un xogador co que compartiches vestiario. Cousas así A ver, cotidianas. a ver que invento. Donde escoller teño. Por Correcto. exemplo, que xogador co que compartiches vestiario sería o que fai o churrasco nunha xuntanza? Vou dicir Mariano. Mariano era así un tipo campechano, aparte que facendo churrasco iba a lle mandar unhas cervezas e tal. Mariano ou Jorge Nano do Narón tamén se prestaría Mariano para que eso. Mariano? Rojas, o que xogara no Celta Dépor. Sí, vale. Coincidín con el no Dépor e máis no Mérida. Ajá. En Mérida organizábamos churrascadas ali no campo, íbamos para ali para un campo todos os xogadores igual un martes ou tal. Mariano era un dos que facía as compras e, bueno, compraba sobre todo cerveza cerveza e queixo pero sí, calquera deses dous valdría. O que faría os chistes de cuñado. Chistes de cuñado, Habrá moitos, así que ten que haber moitos. non sei, chistes, non sei, bromas así un pouco pesadas era Esteban Torre, pero Esteban Torre, Mima, o Pero- pai de Pablo Torre. pero de chistes, máis que chistes que te rías moito con ele, era Pedro Alberto, que morreu fai uns anos Pedro Alberto, onde coincidiches? en Toledo. En Toledo. E Pedro Alberto tiña unhas salidas que eran terroríficas. Entonces había un compañeiro que era Luis Manuel que tiña anotadas as cafradas que metía porque eran terroríficas. Entonces, Pero algún hasta exemplo acordaste, Juan, de algún exemplo así, algo terrorífico que A ver, Luis Manuel contaba porque xa coincidira con el no Oviedo e tal, e bueno, tiña moitísimas anécdotas con el, pero el unha vez que perdemos un partido, despois fomos fora, estábamos no túnel vestuario para salir, e empeza el o que quería dicir era vamos a desquitarnos deste partido, pero, vamos a desquiciarnos de tal. Vale. Estábamos todos no túnel, ese tipo de Vale. non sei, eu Vale, fala- entendo por onde van os tiros. Sí, pero era Cafradas. todos os días, Sí. Vale. Os bolígrafos estes que era Big Naranja, Big Cristal. Sí. Él decía Big Naranja, Big Limón. Pedro, metía cafradas destas todo o día. Reíaste con él, que era un tipo, era encantador, era unha pasada. O que está tan lonxe que chegue é toda unha sorpresa. Se fixerades unha quedada, Vaya cara puxo Juan, A ver. o que se fixerades unha quedada por cuestión de distancia, si chegase, quedaríades todos a cuadros. O sea, que nunca vai aos sitios O que- chega tarde. Ben, O que nunca viva vai no aos sitios. estranxeiro, Non algo así. sei, eu que sei. Algún estranxeiro. Un Algún que non estranxeiro. Un costa de marfileño destes do Boa, Levante. eses estarán perdidos por aí, pero que sei. Bello amigo, non sei se anda por Australia, Ostras, por bello amigo, nada. que mítico, Bello. Ou Que é o porteiro do Racing de Ferrol. Pezarosi, que sei se tiña un rancho por Guatemala, non sei por onde. Pezarosi ese que era do Racing tamén. Sí, non sei, calquera dese que está así moi longe, Ou sería unha Unai. sorpresa. Ou Unai Emery. Bueno, En Inglaterra, Good por aí. bueno, pero Este ben. Chegaría dicindo Unai good ahora evening. hai avións, non ten problemas Sí, económicos. eu collo jet privado e ou non. Chega ali, aterriza, e o primeiro que di é good evening. Era o porteiro, vello amigo, non? Joder, a mí gustaba, Sí, de pequeno, non guardo moito, pero sei que era bo. Era australiano. Sí. Vale. Bueno, Sui, ou Sorprendeume sí. moito o pai verlo no... era de Ribeira, creo. Vale, é que me sorprendeu moito verlo na plantilla do Racing de Ferrol. Eu non sabía quen era. E cando vin un porteiro australiano dixen, Bello, amigo, creo ao parecer chegou ali, falou bueno, o pai era de Ribeira, non sei se falaron con Fran ou José Ramón, a través deso conseguir unha proba no Racing, el chegou ali con mochila, que era o seu porteiro, e era bon. e ali quedou, sí. Sí, era Cos bo. pés, bueno, co fútbol 2 igual lle Xa. costaba algo máis, pero era moi ágil e paraba moi ben. O que sempre chega tarde. Tamén Non sei. haberá un montón tamén. A ver.
pero, claro. É que eu, non sei, tampouco son moi puntual. É que Bueno, hoxe tampouco fixemos esperar Sí, un pouco, pero esperaches un pouco por nós. No, pero cheguei susto. Tampouco me gusta chegar nin moi tarde. A ver, quen é puntual? O que chega 10 minutos antes? Non, eso non é puntual tampouco. Puntual é o que chega ahora. Entonces, Ahora. sí. Puntualidade inglés. Igual son eu que non que non cumple, pero tampouco lles iso os que quedan Sí, comigo que se chegan 10 minutos tarde, por algo chegarán tarde. Se chegan antes, bueno, pues que esperen. Non é máis. Sí, sí, claro. Eso é verdade. O perfecto para contarlle un segredo. Compañero que che dá moita confianza. Luis Manuel exercía a labor de capitán dentro do campo, fora, daba consellos. Luis Manuel, que estivo con el no Toledo, sería. O que sempre está para dar un impulso. Un impulso anímico a xente, que sempre está para animar. Un animador de vestiario. Eu que sei. É que claro, teño que repasar equipos e teño que repasar... O primeiro que se che veña, Sí. Un que animase aí. Non sei, Jorge Nano do Narón, que era un tipo positivo que sempre animaba. Jorge Nano. O que dá os mellores consellos. Luis Manuel tamén. O que cada festa del entra nos libros de historia. Este aí sí que podíamos meter a Jordi Ocaña, que xoguei con el no Racing e tiña historias que non se poden contar, pero Seguro. tiña moitas historias. O que non pagaría unha ronda nin pa Dios. Mais tacaño. Tacañazo histórico. Eu que sei. A ver, que tacaños, fuá. A ver, cando fixemos o Amigo Invisible no Racing, Pasaron cousas. houve algún que... Pero claro, non sabemos quen foi. A un regaloulle un donus e unha cuchilla de afeitar. Eso... A ver, non había límite de cartas, pero non, desconfiamos dun, pero non podo dicilo. Entonces, Seguro que entonces tacaño, eu que sei. Seguramente. A ver, vou dicir unha así que chama un pouco a atención. Non é que fora tacaño, pero... sí que miraba moito Unai Emery. Unai Emery era un tipo que por un lado invertía en bolsa, Ostras. pero por outro lado cortaba o pelo el así mismo na casa. Cando iba ao Vips a Madrid, collía revistas, iba a comer, leía todas as revistas, despois de sábado salía outra vez. Podo contalo porque é amigo meu, pero sí que poño que ahora xa non se cortará o pelo el, pero No. algunhas cosas seguro que cambiaron, pero sí que era un tipo moi metódico para certas cousas. Sí, señor. Valle ben, ahora. Un auténtico crack. Non tivo mala carreira. No, non lle vai. Hai uns cuantas Europa Leagues. No, vaya, Sí, vaya. no. Vaya. A ver, Merecio que Sí. que traballa para el, está obsesionado co fútbol e as 24 horas Seguro. fútbol. Sí. A verdade é que ten pinta de ser unha persona espectacular. A mí caime ben, eso que non ten, o sea, non o conozo. Si traedes a Unai Emery aquí, estades 3 días porque non pararía de falar de fútbol. Ti crees que viría aquí una Ostras, eu para min sería completamente histórico. Ten moitas rodas de prensa que hai que comentar. O que sí pagaría unha ronda. 1, 2, 3, 4, 27. Eu que sei. Algún derrochador así clásico. No, derrochador non, pero un chico tao pa diante, pues vamos a poñer a Gelo. Perfecto. É o que vos diría a todos de ver non vale furar. Algún friki do fútbol galego Juanito. ou así que lle encante moito. Non sei. A ver, o meu fillo pequeno sempre anda mirando cousas aí. Sí. Aí está. Vamos a dicir hippie. Ipi. Pois xa está. Xa estaría. Gustoume o xogo, ver. Sí. Estivo de entretido. Pasamos as preguntas clásicas, Juan. Non sei se as coñeces, ao mellor sorpréndenche, pero a primeira é a seguinte: cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita, vida ou morte, nunha habitación pechada e sen armas? Quedaches flipando. A ver, ti és un home rápido, Sí. mantés aínda a agilidade totalmente, entón creo que podes cun bo animal.
Non sei. Poñerse, non vai pasar, é unha suposición. Non vamos a meter o bravo animal, porque... Que pasa? Que entre. Que entre o rinoceronte. A un rinoceronte imposible. Non entra pola porta. Por eso. A ver, a mí non me gustan as peleas, pero... Sabemos, que sei. sabémolo. Sí, pero non sei. Pero vida ou morte, vas polo monte correndo, Claro. de repente aparece un oso, ti queres que lle fas Hai veces que vou correndo polo monte... Un lobo, un jabalí. Sí, un jabalí, lobos. Lobo non me encontrei, pero a miña muller sí. Hostia, boa impresión, eso. Sí. Bueno, nós vivimos nunha zona moi rural. Claro. A primeira casa, o veciño máis cerca estaba a medio kilómetro. Bueno, eu salgo da casa, vou a correr e sí que me encontro jabalís, pero nunha habitación cerrada... Cambio o conto. Vamos decir o jabalí, que anda destrozando moito ali. darlle con rabia, Por rabia, aí. Sí. Está ben, está A ben. primeira entra Un jabalí pequeno. Un jabalí, sí. Bueno, é que tampouco me gusta matalo, pero bueno, No, no. se é vida ou morte... Bueno, aparte despois tamén se pode comer, tampouco é un Claro, asesinato a sangre bueno. fría. Sí. Bueno, Está É unha suposición. É unha suposición. Como a señora do telediario que lle entraron a roubar. Non me importaba matar. Eu dáballe a matar. Me acordo disso. Sí, boa mítica. E hai algún equipo, igual non hai, pero hai algún equipo polo que sexa non ficharías nunca. Home, non sei. Despois de pasar polo Betis, polo Sevilla. O Sevilla. O Sevilla, pois bueno. Pero tampouco... A ver, é que eu cando vivía ali, vivía nunha zona, bueno, cerca do Santi Pizjuán. É a verdade que os aficionados do Sevilla ao principio non me conocían Dios, pero a partir do Do Barça, pois bueno, xa na calle había insultos e Sí. tal, sí, bueno. E por eso igual non me apetecería ir, pero bueno, é un equipo de, Xa. é un equipo de primeira e Sí. se a oferta viñera antes do Betis, Despois cando lle metiches un doblete, sentou ben, entón, sí, a ver. Joder. Guai. Pasabas pola calle. Pero non teño nada en contra dele, Xa, o sea, xa. o que pasa que bueno, Cal é por o- dicir un. Cal é, bueno, non sei se hai, pero hai así algún equipo que este considerado en Sigüeiro como rival do Sigüeiro. Ordes este fin de semana, En Ordes, sí, pero Pero hai tamén, bo rollo, hai bo rollo. Sí, pero tamén eu cando era chaval co Dubra había Co Dubra, sí, co Dubra Bueno, había estamos unha rivalidade, sí. Bueno. Esos dous equipos igual. E digo eu, sendo de pequeno, como decías, así medio do Madrid e tal, marcarlle goles ao Barça, fastidiar o Barça B, ao Barça o Dream Team, sentaba mellor, non, Juan? A ver, cando É que- empecé a xogar así un pouco a nivel profesional, xa non tiña esa deixas pasión de polo ser, Madrid. Bueno, Pero teu pai seguro que decía, vergollo o Barça, que se bueno, joda. supoño que sí, supoño que sí. Pero eu non teño ese sentimento de, Sí. a ver, o Madrid foi unha etapa na que sí que era moi do Madrid e tal, pero despois de ser do Madrid, a verdade que non son de ningún equipo. Pareceme ben. Últimamente gustame máis como xoga o Barça, ou como xoga o Betis ou o Villarreal, pero A verdade non, que- non son de ningún equipo así forofo, non son forofo. Eso Mellor. Antes de ir á última pregunta, volvendo un pouco ao Betis Sevilla, o que molaría é despois de meterlles o doblete, pasaras pola calle na que vivías e ir onde o veciño que che caía mal, sevillista ademais, e decir, jódete. Sí, No, pa que mata. no, A máis pero- Juan non é así. Pero- No, así de no, eu bon non rollo. son rencoroso tampouco. No, é que sí que eu cando cheguei a Sevilla, claro, vivía nesa zona de cerca da estación de Santa Justa por ali. Está bonita esa E zona. dixen, onde vou comer? Porque claro, busquei algo así cerca da casa, empecé a mirar, entraba nos sitios e veía o escudo de Sevilla, digo, aquí non. Cheguei a un sitio que tiño o escudo do Betis ou de Sevilla, dixen, aquí malo será. E empecé a comer ali e o do restaurante, nada, non me dicía nada. Cando cheguei despois do partido do Barça a comer, Hombre, vas aquí comiendo un mes. E no, dixo, que vou ir co cartel de que xogo no Betis. xa. Pero bueno. Ostra, que bo. E por último, a última das preguntas clásicas, que serías se non foras futbolista? Boa pregunta. A verdade que é que a ver, gústame os deportes todos, pero atletismo gústame, o ciclismo gústame, o tenis gústame todo, pero que o fútbol Era o típico que se lle dan todos os deportes ben, non? no, ben, non, pero que sí que me gustan. Básicamente, se non fora futbolista, sería medallista olímpico. Sería deportista. Igual, non sei, un deporte individual para non ter entrenadores ni no, pero
Non sei o que sería, porque a verdad que aínda a día de hoxe a maioría das veces que recordo que soñei siguen sendo soños de fútbol. Sobre todo da época do Compos, sigo soñando con partidos que xogo Compos, con Ochoa, con Zoa, con Cea, con... de momento non... Mira que fago carreiras de montaña, pero a hora de soñar É o fútbol, é o fútbol. Entonces son moitos anos aí, non me vexo noutro deporte que non fora fútbol. Ahora sí que estou correndo e tal, pero así de levar unha trayectoria profesional, fútbol. E crees que isto de, bueno, porque ahora decías que estás non xogas ao fútbol nin nada, pero ti realmente veste ahora que pasen os anos a seguir sin ter contacto co fútbol? Ou vas volver en algún momento de alguma maneira? Vas os domingos ver os fillos? Sí, vou os domingos a ver os fillos, vexo o fútbol pola televisión, pero nin entreno, nin teño ganas de entrenar. Entrenei hasta cadetes os chavales, pero non me convenceu. Mais alá deso non me vexo. En veteranos sí que me ofreceron xogar, pero foi que sei, son moi novo ainda para xogar en veteranos, entón de momento non o vexo. Igual máis adiante, con 70 anos já miraremos, non? Xa miraremos cando non poida correr polo monte e tal, igual. Eu levo 4 anos en veteranos, ou 3. Sí. Joder. Xa ves, é Juanito aquí que ainda non lle chegou a idade. Joder, pois estamos? ata aquí, non? O sea, foi unha charla espectacular. Espectacular. É un placer auténtico se trate aquí porque realmente é espectacular. Sí, carreira e todo. Coñecer a carreira, coñecerte máis en persoa, a verdad, un gustazo é que viñeras dende Neda, que ten un gusto. Para min bueno, veño desde Neda, pero ahora vou a seguir a comer con miña nai, entonces aproveitamos a viaxe, pero un placer para min vir aquí a estar con vos e nada, que sigades facendo o que estades facendo. Pois, moitas gracias. Moitas gracias, Juanito. Tamén imos dar as gracias a xente que ve o vídeo, aos furiños, e aquí seguiremos nós, non? Bueno, recordade que se suscriban, que nos sigan, que que den sempre. like. Porque é que esta historia merece un like, unha suscripción, un seguimento en todas as redes sociais, todo, absolutamente todo, porque así seguiremos como todos os días falando do fútbol que máis nos gusta.